Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 149. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, por penúltima vez en formato 11 galego nesta tempada 25-26, onde están os Bad Boys de Detroit a Monforte, Noraboa, Arousa e Pontevedra B. Agora, Catalín, non serás tío que xicas do grupo de WhatsApp, non gocen e bo rollo, amigos, veo fútbol galego e os domingos da Luna. Claro que sí, claro que sí. Antón Vieites, que tal, moi boas? Como anda, mijo? Como anda? Todo ben? Todo ben? Mira, pon aquí, festexa o teu aniversario de amizade. Aniversario de 5 anos. 5 anos levo aguantándote. A min? Sí, aquí pon en Discord, 5 No, anos. a min digo que é bo xogador. Bueno, será bo xogador, pero non xoga. Empezamos ben, empezamos fuerte. Opa, de Adri por aí. Hola, onde está Gonza? Agora ven, Aí agora ven. ven, agora ven. Aquece. Está chegando, está aquecendo a banda. E nada, vaya finde, ¿no? Vaya, non estivemos na Luna. Eu estive a piques de ir. Estiven na previa dunha das festas que acabou na Luna, pero onte a discoteca da Luna, como puxen agora na historia de Instagram, debeu facer bons cartos, porque medio sur de Galicia festexou onte. Arousa, Pontevedra B, Campañó, coido que tamén coincidiu por ali. Cuidado, cuidado. Ourobe, non sei. Estivemos a piques de ir. Sí. Pasa que a chuvia fastidiou un pouco, non? E o domingo, bueno, que había outros compromisos, non se pode estar en todos lados. Non se pode estar en todos lados. E aínda así chegamos a moitos, Somos dous, e joe, que currazo que non metemos onte, todo hai que dicilo. A verdade, que barbaridade. Bastante. É un espectáculo. Por certo, que a semana pasada non houve 11, xa está o ordenador recuperado, toco madeira por se acaso. O 11 anterior o meu micro soaba super saturado. Pido perdón a xente que tivo que tragarse ese 11 con o meu micro super saturado, así que pra xente que está no chat, o primeiro de todo, se escoita ben, se hai algún problema co micro, se vedes que teño que baixar un chesquiño o volume, subir yo Antón, o que sexa, por aí polo chat podedes comentalo. E o primeiro, o que non falla nunca satura, nunca estás... E a ti en YouTube, suscribídevos, outras cousas. Esa cousa aí que... Hypeade, like. Hai xente que aínda non sabe hypear, non sabe. Non é capaz. Pon un botón, tampouco. Depende de se tedes todo ok, José Francisco, maravilloso, perfecto. Pois nada, digo que o que non satura, do que nunca fartas, non? Do que nunca hai fartura é de comer ovos, e sobre todo se son da boa. Oxe, miña nai díxome, pero por que comes 6 ovos ao día? Eu, porque son da boa. Claro, son os mellores ovos do mundo. O ovo de la abuela, no día, no Carrefour, na mirande parte da hostelería galega, tamén no cantón de Melide, ali en la huevería. Voleu marcar Manu Casal, por certo, co boi morto, con case nada. Sí, pero por certo, porque non sei se biches esto, que hai tantas novas en tantos frentes abertos. Boi morto, publicación de hai 8 horas. O Boi Morto continúa na procura de xente que queira formar unha nova directiva para que o equipo non desapareza. Se tes un grupo de persoas con ganas de facerse cargo do clube, non dubides en poñervos en contacto connosco. Toda axuda é importante para manter vivo o fútbol en Boi Morto. Así que, dende aquí, os nosos ánimos. Por suposto, sempre. A ver se atopan aí un grupo que veña con forza e que colla ese Boi Morto no que volveu marcar Manu Casal, os ovos da boa, dos irmáns Casal, de Melide, os camperos, os máis saborosos, os máis... Cantos ovos levamos en todo o ano? Polo menos 180. Fácil, está ben. De decena na miña casa, o xoves había 16 e quedan 4. Pois el huevo de la abuela... Son un só. Home, tu nai non come ovos. No. El huevo de la abuela patrocina o bazo da xornada. E lóxicamente o bazo da xornada pois vai para a festa do Arousa, Antón, que ascende, que regresa a segunda federación 4 anos despois. Estiveche tamén na festa despois de estar en Ourense. Como que conclusión sacas de todo o que pasou na lomba? Foi unha locura, Foi unha tolemia, tío. O 0-2 do Céltica, eu estaba tranquilo,
volvendo de Ourense a Santiago, por se tiña que ir a Vila García ou a Santiago, é a mesma ruta, estaba tranquilo, cando escoitei o 1-2 xa dixen a Vila García de cabeza porque era imposible que non remontasen con todo un pouco o empurro tamén da lomba. Cousas do destino, Gabri Palmás, que en palabras de Gonza Fernández, meto a Gabri Palmás que non marcou un gol en toda a segunda volta e fai 2. Ese un pouco xa vai a contar Gonza agora na entrevista, pero unha victoria que resume un pouco a tempada do Arousa, que é unha tempada de campeón, con todos os merecementos do mundo, cunha segunda volta espectacular e cun festexo, lóxicamente, á altura. Por suposto, non teño que poñerlle ningunha coma. O bazo da xornada hoxe dividido en dous protagonistas do Arousa, aínda que evidentemente hai moitísimos máis. E aínda temos, por certo, unha entrevista pendente con Carlos Pacheco cando abra ese novo Exalta Halo, que aínda yo recordei hoxe. O bazo o bazo personificado en dúas persoas, en Gabri Palmás, como contou Antón, por eses dous goles que ao final pois é o que inicia a remonta, e despois ese centro de Adri Lombao que é o que lle dá o resultado final e o ascenso ao Arousa. Así que no 11 vai estar Gabri Palmás como bazo da xornada, pero quixemos falar hoxe con Gonza. A estas horas non podía estar en directo, así que gravamos con el sobre as 4:30, 5 da tarde. É unha conversa media oriña, pero é maravillosa. O sea, é unha, a min, das top desta tempada. Sí, sen dúbida. Tamén porque hai moitas cousas fora de micros non gravadas que foron graciosas e que están moi ben e que mola moito. Pero, a ver, a excusa para non estar en directo era que tiña exame. Porque era profesor no curso de adestradores. En Vigo, Gonza, campeón onte. Non me jodas, cambia. En diferido vai a traca. É o que hai, son cousas do directo, valga a redundancia, cousas do directo diferido. Pero, de verdad, vale a pena. É media oriña, pero vale moito a pena a conversa con Gonza. E do que dicía Antón, fora de micro falouse moito de cobrar facturiñas. Nos ao final, pois aquí creamos contido, aquí falouse moito de que o Compos ianlle sobrar xornadas, ao final de que o Compos non ia sufrir para ascender, non sei que, non sei cuánto. Agora veñen dadas de volta e nos aceptámolas, vamos, encantados. Igual que cando dixemos, ou cando lemos chupar a 7, que dixemos miña naya que se colleu o lemos, e a xornada seguinte gañaron 7-0 e viñeronnos de volta. Eso é o máis bonito. O sea, cobrar facturiñas é o máis bonito do fútbol, porque igual que posa cara cando vacilas ti, cando che vacilan a ti tes que poñela igualmente. Entón ese é o bonito do fútbol, de iso tamén saco moito da conversa, sobre todo off the record, con Gonza. Así que deixamos vos con ela. Entonces, a que va a venir Gonza? A falar. Técnicamente xa estivo. A que hora vai estar Gonza? Agora mesmo, empeza agora xa. Deixamos vos con el e volvemos en nada, media oriña, vale? Veña, vémonos agora. Gonza Fernández, que tal? Moi boas. Boas, que tal? Moitos parabéns, antes de nada. Moitas grazas. Pasadas estas primeiras horas, non sei que se che ronda a cabeza, que reflexionaches en xeral a diferencia entre xusto cando remata o partido e agora que xa dormirías algo, polo menos, que diferencia de pensamento ten Gonza na súa cabeza? A verdade é que ainda non me deu tempo a reflexionar moito sobre o que pasou. Sí que liberación, sí que ter ese descanso, sobre todo, creo que mental e corporal, que despois xa miraremos o vídeo, que na celebración creo que Iñaki me fai un pouco a cama, pero caigo dunha forma pois que a verdade é que xa me chegaron bastantes mensajes de coña, pero nada, moi contento. A verdade é que o vivido onte foi espectacular e xa che digo que moita liberación e sobre todo moita felicidade por lo que conseguimos, que creo que é unha cousa saber o importante que era para a xente e outro que cho demostraran ao rematar. Eu creo que vayas a calzón quitado aquí, que veñas a calzón quitado e que digas o primeiro que me dixeches cando cheguei ao campo ás 9 da noite despois de vir de Ourense. Que me dixo Gonza Fernández? Pois que tiña que cobrar algunha factura que se dixera neste programa. Bueno, a ver, entendo que son cousas de fútbol, entendo que son cousas que se teñen que cando pasan, pois é bonito recordalas, porque bueno, penso que no momento o que se dixo foi que bueno, que o Compos iba a sobrar puntos e iban a sobrar semanas para ser campeón. Bueno, ao final non foi así. Penso que era un escenario que ao mellor que sí que se podía dar, e sobre todo despois do resultado na Lomba, pero xa che digo que
esa frase sí que a utilicei na miña cabeza moitas veces e creo que na cabeza dos xogadores tamén para utilizar esa motivación extra que a veces é importante nestes momentos, creo que tamén o era. Xa non é cobrala, é darche as grazas pola mensaxe, pola frase e que é parte do éxito. Dende aquí, ánimo Racing Club Villalbés. Nada, é un factor motivacional fica coa bola agora, está ben, joder. Tamén Sí, sí. dende o punto de vista do humor, porque ao final, pois é o que diste un pouco, non? Esa primeira volta do Compos espectacular, o dos 40 puntos do Arousa na segunda, é unha animalada, ou seja, quero dicir, dentro máis alá da brincadeira dos prognósticos, do que pode pensar ou non pensar, desa frase que tanto repetiche en cada entrevista, do que creu o grupo, non? Da confianza do grupo, e que incluso onte o partido final é ese guión, é ese guión de 0-2 abaixo e acabar remontando, o sea, é tremendo. Sí, díxeno acabar o encontro que me preguntaban de, bueno, pues que me parecía o partido. Eu creo que o partido é o resumo e sobre todo o resumo da tempada. Penso que o equipo creou en todo momento, incluso con 0-1 no descanso, pois falamos de que non estábamos tan lonxe como parecía, que tiñamos que facer un gol, que co ambiente que había na lomba, eu creo que para cualquier equipo rival que veña, pois soportalo é difícil, e despois nunha dinámica como nós estábamos e como estaba, se respiraba esa ilusión do que había en xogo, pois creo que iba a ser importante. Creo que co 0-2 pois se complica todo moito máis, pero xa che digo que a verdade é que teño xogadores e teño unha plantilla que no día a día pois creeron sempre nesa mensaxe. Creo que empezaron sobre todo a creer moito neles, que moitos deses xogadores era un pouco o que lle facía falta, e a verdade é que estou moi contento por eles porque o premio que conseguiron é moi grande. Dicíasme así tamén algo onte como que de que a xente que se portou ben no momento no que ides 0-2 abaixo, e isto creo que o podo fiar con que en moitas conversas, en moitas entrevistas post partido falamos, Gonza, do importante que era recuperar a ilusión da xente e este equipo estaba a facer, e creo que onte tamén é como se portou a xente, como empurrou o equipo, é a recompensa dos 10 meses de fútbol que levades detrás. Sí, mira que eu nese aspecto a mellor son un adestrador que, bueno, que lle dá máis voltas, que creo que é un aspecto moi importante, e sabíamos que iba a ser un aspecto sobre todo a controlar, e sobre todo a controlar para que xogara a noso favor. Era algo que tiñamos como corpo técnico metido na cabeza desde o primeiro día, porque sabíamos que ter esa afición e ter esa masa social detrás nesta categoría pois tiña que marcar a diferencia para ben. E xa te digo, eu onte, evidentemente, ca responsabilidade que tiñamos, ca sensación que había de que bueno, pois que ese resultado iba a marcar o final dunha tempada, eu co 0-2 sabía que se o equipo facía un gol podíase por un esteario onde non sei se chegaríamos, porque tiñas que estar acertado, pero sí que se iba a provocar e a verse un ambiente pois moi a favor do Arousa. Creo que facer o 0, remontar un 0-2 no partido onde te xogas todo, co que te xogas, e sobre todo ter esa capacidade de empuxe por parte de todo o mundo, pois creo que iso ten que facer que o club sepa que é moi grande nese aspecto, ten unha capacidade que non teñen outros, e iso témolo que aproveitar porque aí está o resultado. Ese resumo da tempada do que falábamos e ese segundo gol tamén, porque vaya gol que marca Nico, é que claro, houve algún xogador que onte no postpartido eu xa estaba pensando no rival do playoff cando vexo entrar ese gol de Nico, porque foi un golazo. Falamos moitas veces de outros Arousas, de Arousas que xa viviran moitas e de moitas cores, e incluso remontas ao contrario, non? Onte en 22 minutos dades a volta no partido decisivo en 0-2, o Arousa pasoulle moitas veces o contrario. Este ano, e xa cho comentei en algunha outra entrevista, creo que fostes tamén ser quen de darlle a volta, de ser o que está atrás no marcador, de ser o underdog un pouco, e ser quen de con esa forza remontar resultados. Xa non me meto nin como chegaron os goles, falouse moito do gol de Iago Martínez co Boiro, dos Somozas, o de David Conde, non sei que, pero eso a veces tamén é a propia inercia que leva o grupo, que leva o Arousa a que provoca que entren ese tipo de balóns, que remonten resultados así. Sí, estou totalmente convencido diso. Creo que foi
sí que é certo que o comezo de tempada pois sí que nos pasaba tiñamos esa sensación sobre todo dende o corpo técnico que ao final éramos os novos, os que estábamos, os que chegábamos, os que tiñamos que ir vivindo pouco a pouco que estaba pois o que pasaba no día a día, e sí que é certo que nos costaba moito pois manter ese resultado, ao mellor puñámonos por diante, non tiñamos moitos minutos de continuidade, cando nos puñamos por diante pois parecía que nos costaba manter ese resultado. E pouco a pouco creo que fomos capaces de cambiar esa tendencia, de darlle a volta e, sobre todo, de facer remontadas. Teño no recordo o partido de Noia, que vimos dun resultado moi malo en Villalba, póñense 2-0-2 na Lomba e acaba 5-2. Outro día, eu tamén doulle moito valor sobre todo aos partidos que fixemos despois do Compos. Recalqueino moito estas semanas e creo que para darlle moitísimo valor porque, bueno, pois un pouco o que se comentaba, que despois do partido do Compos pois xa parecía que era unha situación insalvable, bueno, que tiñamos que loitar por chegar o mellor posible ao playoff e a verdade é que foi unha semana dura. Sacamos o partido do Barco que foi un partido moi complicado, despois veo o Boiro aquí, creo que na súa mellor dinámica na Lomba somos capaces de gañar e vamos a un partido a Cambados que parecía sinxelo de xogar, creo que é moi difícil xogalo, facemos unha primeira metade boísima e onte eu penso que co 0-1 non estamos, sobre todo penso que non estamos tan mal como o mellor para ir por detrás ou para irte no minuto 50 0-2 ou nos 60, que foi cando empezamos a meter, creo que non estábamos tan mal como para irnos 0-2, pero xa che digo, é que digas o que lle digas a estes xogadores estaban convencidos de que iban a conseguir. E falábano durante a semana, a sensación que me transmitían, e iso creo que tamén se cambiou, foi un pouco o que che comentaba, que me alegro moito por eles, porque hai xogadores aí que pasaran moi mal o ano anterior. Penso que o seu rendimento non fora o adecuado tamén polo tema mental e agora pois que o disfruten, que creo que o disfrutaron moito esta noite, así que estou moi contento por eles e moi contentos por todo o mundo porque creo que o de onte pois vou a tardar moito en olvidalo. Pasamos agora a troula tamén un pouco, Antón, e a eses vídeos da festa que tamén grabou Antón ali. Eu onte na radio, despois, cando estabas falando con Andrés Vieites, despois, lembraba un pouco o partido do ano pasado, o último da Liga regular, Alondras-Arousa, tamén na Lomba, que ao final acabase metendo o Noia, o Alondras tivo eses momentos. O que cambia o fútbol nunha temporada e como chegaba Gonza con aquela Alondras a temporada pasada, como chegaba o Arousa tamén, con toda a presión do mundo, pero en que circunstancias, o sea, é tremendo como cambia o fútbol creo que tamén é un pouco resumo de Gonza neste Arousa, non? Darlle a volta a unha tempada que foi difícil coa Alondras tamén. Sí, xa che digo, eu creo que eu personalmente doulle moitísimo valor porque creo que se cambiaron moitas dinámicas que viñan do ano anterior, que non eran sinxelas de cambiar, evidentemente mediante o xogo e mediante os resultados e mediante a clasificación, pero tamén creo que no comportamento dos xogadores, na forma de transmitir, na forma de ter esa comunión, esa unión entre afición e equipo que ao final fai partidos como os de onte. Eu penso que o partido de onte creo que xa non é evidentemente por como foi, porque é o último, porque é o que che dá o campeonato, pero creo que se é a xornada 20 tamén iba a ser un partido moi bonito, un partido especial, cunha remontada e cun ambiente de fútbol increíble. Entón, bueno, eu creo que todos estamos no fútbol por eses momentos e xa che digo que eu vou a tardar moito en olvidar ese momento porque creo que o que vivín onte pois foi moi especial. Teño dúas rápidas antes de pasar aos vaciles. A primeira, tamén falabas moito de mini obxectivos, non? Supoño que porías eses mini obxectivos cando estabades a 11 puntos, de ir recurtando. Non sei en que momento comezou a pensar a cabeza de Gonza de que podía ser de verdade campeón Arousa. Non sei se cos goles de Seijo no 94, que agora é cando retoman a importancia, se con eses triunfos pola mínima, non sei como foron eses mini obxectivos e cales eran eses mini obxectivos. Bueno, pues os mini obxectivos eran un pouco que as sensacións do que tiñamos que ir mellorando.
Creo que a través do xogo pois tiñamos eses mini obxectivos que nos iban a permitir dar pasos á hora de conseguir resultados. Cando pensei que podíamos ser campións? Pois eu creo que foi un pouquiño máis, penso que cando empezamos, porque eu aí sí que tiña moi claro que nós nas semanas de 3 partidos nós tiñamos que facer moitos puntos. Porque temos plantilla moi larga, temos plantilla de moito nivel, temos plantilla de xogadores de niveles moi parecidos, de moito nivel para a categoría. Entón, aí sí que tiñamos que ser capaces de apretar para poder sacar eses puntos onde si facíamos ben, pois nos iban a acercar moito Compos. Creo que nestas 2 xornadas sacamos moi bons resultados, pois xa foi o partido do Compos, non? Que aí pois partíamos cunha ventaxa, sabías que si ganabas, pois, pero estábamos cerca. E sabíamos que o equipo, a mí o que me transmitía sobre todo que ganáramos esa seguridade a nivel mental e a nivel de confianza de equipo de que podíamos gañar os 4 partidos que quedaban, que creo que eran moi difíciles, que todo o mundo decía que era moi difícil ganar 4 partidos ou acabar despois dese encontro. Por iso, a min cando me preguntaban se o partido contra o Compos era unha final, eu non o decía, todo o mundo me decía que non entendía por que decía que non era a final, pois porque creía que eran 4 partidos moi difíciles, e que aí que sí que se podían escapar puntos, e que si por moito que lle ganaras o Compos, se non eras capaz de gañar os seguintes, pois seguramente non eras campeón. Así se deu, creo que fixemos un final de Liga espectacular, creo que todo o mundo, sobre todo, creo que todos os xogadores asumiron a parte que lle tocou, asumindo que ao mellor en algún momento pois non tiñan o protagonismo mellor que tiñan que ter ou que eles consideraban que tiñan que ter, puxeron o grupo por diante, e iso creo que é o máis importante, é o segredo deste grupo que xa che digo que o merecen absolutamente todo. E a nivel persoal, Gonza, despois de... Bueno, podemos poñer a vista atrás, falar de Choco, de Coruxo, de Alondras, pero sobre todo diría eu despois dese momento difícil no Coruxo, onde, bueno, pues eu estaba en Madrid e estábamos coincidindo moito, e vin o mal que o pasache realmente aí dentro. Sí. Esta reválida para ti, non sei, que sintes, que sentiches onte no momento no que pita o final, que pensas agora? Pois a verdade é que o único que pensei foi que o que estaba vivindo, que lle tiña que dar moitísimo valor ao que estaba vivindo, porque creo que é moi importante para a xente. Non era consciente da magnitude do que nos estábamos xogando ou do felices que podíamos facer a moita xente. Eu, acabar o partido, hubo moita xente que me dixo que era o día máis feliz da súa vida. E que che diga iso xente de Villagarcía, pois estando ti un ano ali ou levando 10 meses, e que che dé as gracias por iso, pois creo que é, sobre todo é moi forte escoitar e é moi forte de vivir. Depois tamén me acordei moito da miña muller porque vou a ser pai en moi pouco tempo, estaba máis pendiente de acabar o partido e que estivera ela ben que outra cousa, así que a verdade é que foi moi feliz e non pensei moito no tema da reválida, de si era unha reválida para min, de si isto era como un exame. No, eu só pensei en disfrutar, a verdade é que disfrutei moitísimo este ano, moi contento por conseguir un obxectivo que creo que era moi difícil, pero que ao final que fixemos felices a moita xente. Parabéns para a paternidade, por suposto. Gracias. Home, a pregunta é evidente e obrigada. Agora, e podes camuflala un pouco, se vai nacer o fillo cun abono da Arousa baixo o brazo, non? Claro, algo así, ¿no? Algo así. Dilla Manolo que non sei. Pues, primeiro vamos a ver si nace esta semana, que ten que ser para o día 14. Chegades a xogar playoff e vai a lío, man. No, xa mo decía, miña muller xa mo decía que ela aguantaba hasta este fin de semana, que máis non me daba. Así que xa mo decía algún xogador que por favor que fora pai xa porque estaba insoportable. Así que, bueno. Pero bueno, nada, todo saiu ben, a verdade é que foi un momento tamén bonito ca miña familia, cos amigos que foron a ver o partido e que estiveron ali. Entonces creo que estes son momentos que temos que valorar moito, que xa o recordaremos cando pase o tempo, e a verdade é que contentísimo. E agora, pois iso, a descansar e a disfrutar dese momento que tamén me apetece moito.
Sí, home, pero a ver, cantos adestradores pasaron polo Arousa con esa exixencia de ascender e xusto cando está o Supercompos, esa selección que fixo o Compos e vai Gonza Fernández e logra o ascenso, home, unha oportunidade en segunda federación, digo eu que como mínimo a merece. Xa sei que non mo vas dicir, pero creo que a mereces, aquí, dende aquí. Bueno, eu dou as gracias, seguramente sea así, pero xa che digo que eu agora mesmo primeiro recuperar un pouco do de onte e estas semanas pois pendiente de estar o máis pendiente da familia, que creo que agora mesmo é o que me toca, é o que me apetece, e despois pois xa veremos a ver que pasa, porque aquí sí que o fútbol pasa en segundo plano. Totalmente. E a última agora sí, de verdad, sobre en xeral, como explica Gonza dende a visión do Arousa todo o que pasa no Compos, todo o que pasa con Secho, esa caída na segunda volta, porque algo que se fala moito, entendo que en todo o mérito que ten o Arousa sen restarlle nin ápice, hai un demérito do Compos. Ti estiveche, como contaba Antón, tiveche como adestrador momentos negativos, se te pos na pel de Secho, que sintes, como explicas o que lle pasou ao Compos na segunda volta? Eu non preguntábanme a veces, a min falta información para saber realmente que é o que pasa, pero sí que sei é que ningún adestrador o pasa ben nese momento. Non son momentos precisamente fáciles porque bueno, porque ti pos todo o teu traballo, pos todas as túas ferramentas, pos todo o teu empeño en que as cousas saian, pero o fútbol a veces son detalles que van en contra. Xa che digo, nós na primeira volta, por exemplo, creo que non facemos unha primeira volta mala en canto a puntos, facemos 30 puntos, pero parece peor porque o Compos fai 41 puntos. Entonces, dache a sensación de que estás moi lonxe de poder competir o Compos, de poder estar cerca deles. Evidentemente, pois na segunda nos facemos unha segunda volta moi boa e iso implica que se ti non estás ben ou ti baixas un pouco o rendemento ou sobre todo a nivel de puntos, pois non sacas os esperados, pois fai que todo pareza peor, pero xa che digo, creo que para ningún adestrador é sinxelo eses momentos é moi difícil de xestionar. Haberá que poñer o vídeo da festa, entón. A ver se escoitades, sobre todo cando o poña, porque, como dixo Gonza, Iñaki fixolle un pouco a cama, e despois cobrou aí tamén unha factura en medio do tren subido, así que a ver se escoitades, sobre todo iso. Del pasillo, porque sin él esto no sería posible. Su mejor experiencia después de estar en China. Llegando desde Pasando Vigo para todos ustedes, ¡Gonza! Pois coa tontería campeonastes, a verdad que sí, coa tontería ao final campeonastes, é o que ten, macho. Sí, a verdade que estuvo ben. Eu non me acordaba desa frase, pero bueno, ahora xa está. Agora xa está. Mira, temos algunha cousiña máis, algún que foron deixando os xogadores, un co que me consta ademais que tes unha relación especial, que é o central ese de pouco pelo chamado Samu Santos, que agora fai tartas e todo tamén. Dixo, tedes que lembrarlle, tedes que pedirlle que vos conte que pasou neste momento concreto que vemos aquí,
Fai aí unha especie de moonwalk, Gonza, e hai un obstáculo e cae o chan. Este foi pola que me chegaron, tiña hoxe pola mañán non sei cuántos mensajes e todos eran si estaba ben da espalda. E aí é onde che digo eu, porque eu non me dou conta, o sea, vouno celebrando hacia atrás e de feito pásame Óscar na cena, Óscar o segundo, e díceme, pero por que corres para atrás? E eu xa, a ver, é que na verdade é que non o sei. E despois é Iñaki o que me dice que o atropello, porque ele está tirado, está como non sabe onde está, e está botando as mans a cara e nota a alguén, ese alguén pois son eu, que non o vexo e que caigo, basicamente. E si, xa me chegaron bastantes mensaxes deste tipo de si tiña que ir ao fisio ou si tiña ben a espalda. Teño unha máis do capitán de Pacheco que dixo: pregunta ao mister por que non me deixa retirarme, que quere que siga un ano máis e eu paso de aguantalo. É máis supersticioso que Dios a 30 grados e adestrando co chaquetón, que parece que está en Alaska. A ver, vamos a ver. O que quere seguir é el. Ese é a primeira. Eso para empezar. Despois, porque sempre dice que no, que é o último, e o que quere seguir é el. Bueno, primeiro, un dos xogadores polos que máis me alegro, que creo que penso que máis o merece é Pacheco, porque xa falo a nivel personal, creo que comigo portouse increíble este ano, creo que disfrutou moitísimo do que pasou este ano, creo que o día a día que nos fixo a todos pois axudou unha barbaridade en todos os momentos, e sobre todo que o disfrute, porque creo que foi un dos xogadores que máis sinte este equipo, este escudo, o que máis sufre nos momentos malos, todo o que lle veña positivo no Arousa a Pacheco, pois creo que o merece. Despois, a ver, o tema do chaquetón, sí, non é manía, é simplemente que me sinto máis cómodo, porque aínda encima o que eles non saben, bueno, o mellor sí que o saben, é que levo térmica por debaixo tamén. Claro, Pero levo térmica. é superstición ou non? No, é que síntome cómodo así, sin camiseta, o sea, sin camiseta me refiero, sin chaquetón ou con... Prefiero ter calor e prefiro ter que sacalo no medio do adestramento que salir e ter a sensación de frío. Entonces, de feito, ao principio, o que lle dixen a Mosto foi que quería un chaquetón e dixeme, pero como vas a querer chaquetón xa? Sí, quero un chaquetón. Bueno, vale, pois nada, pois a ver se conseguimos un. E iso estamos falando mellor de agosto, principios de setembro. Entonces, bueno, aí xa empezaron a ver que ao mellor pois teño algunha tara que outra. Mais por aquí, outro persoeiro puro en man onte a noite dixo Rivera, preguntádalle se vai gastar toda a prima en pañales ou se vai pagar a caña que lle debe o señor Rivera. É verdade, non a tomamos onte. É verdade, sí. Sí, é certo, porque, bueno, esa é unha ben de algo que dixen no vestiario, pero que así o sentía e que, bueno, pues que Rivera ten unha forma de ser moi especial, é un tío espectacular, é un tío que suma moitísimo tanto dentro como fora, e sobre todo que, bueno, pues que a min teño unha relación, e iso que non o conocía, xa lle dixen que dende o comezo que me sorprendeu, porque eu tiña outra sensación de enfrontarme a él e precisamente non era boa. De flipadete, sí. Eso es. E dixenlle que me sorprendía moitísimo, que me había cambiado completamente a forma de pensar sobre él, e unha das, bueno, pois como él ten esa fama de que disfruta cando as cousas llevan ben, pois nunha das charlas dixenlle que o que máis me apetecería ao acabar, ou que máis iba a disfrutar ao acabar a tempada, iba a ser que cando acabáramos o partido do Céltiga, ser campeóns ca lomba vacía e tomando unha caña con Rivera. El tomouso moi en serio, ao final non a tomamos, así que a verdade é que me queda moita pena,
pero xa che digo que el non a botou de menos. Onte non a botou de menos. El tomou a súa e a túa. Por eso xa che digo que sí. Entonces, nada, contento algunha durante ahora estes meses que temos de un pouco de descanso, pois sí que tomaremos porque a verdade que sí que me apetece. Antón, dites algo por aí guardado? Eu, por vaciles, non me queda nada, así que... É que teño a Chema que acaba de despertar xusto agora de resaca. Estamos grabando isto para a xente que o vexa pola noite. Son as 5 da tarde. Dixo que despertou hai pouco que lle deixara pensar. Así que ibo deixar sen vacile. Mención especial para Chema Leobaldi, Iñaki Martínez e Adri Lombao, que digamos que non tiñan a cabeza demasiado despexada como para mandarlle unha pregunta agora a Gonza Fernández. Eu xa che digo, eu onte retireime, creo que cedo, para en comparación con moitos deles, creo que a maioría, creo que precisamente non marcharon a media hora de marchar eu, creo que se quedaron bastante máis tempo, pero xa te digo que disfrutaron, creo que disfrutaron moitísimo, creo que o merecen moito, e desde aquí sí que me gusta pois que ese bo ambiente que hubo no vestuario, que o disfrutaran, porque non foi unha temporada fácil, como non é para ningún equipo, pero eles tiveron un premio moi gordo ao acabalo, e xa che digo que onte liberaron moito da tensión que tiñan, e así que cada un que o celebrara como quixera, e ainda encima se o celebraran xuntos, pois moitísimo mellor. E no tempo que estiveche tes MVP ou non? Sí. Pero moi claro, O sea, non hai ningunha... E podes preguntar, se me dicen outro... Estou esperando, A ver, veña, deixo por dicilo a vos. Manolo Avalo. Bueno, o tempo que eu estuve, non. Na zona do after sacou os prohibidos. Aí foi onde apareceu, sí. Aí non sei. Pero a ver si adivinades. Home, cheira a Alex Rey, ¿no? Ou non? No. A mí gustaría apostar por algún underdog, tipo algún rapaz, poderíamos dicir Joel Crespo. No, para min, o tempo que eu estuve, o MVP, pero sin ninguna... A ver, Iñaki pillou o micro, estivo moi ben e tal. Pero, sin ninguna dúbida, Antón Concheiro. Bueno, é que xoga noutra liga, claro. Pero espectacular. O sea, espectacular. Outro nivel. Pois eu creo que é un peche magnífico. Non o teño grabado, pero a intrahistoria disto que eu cheguei ali, o primeiro que dixo foi onde están os cubatas, antes de subirse ao tren, colleu o seu coche, foi ao Carrefour Express e baixou do coche con 2 bolsas para deixar no tren. Eu creo que non sei quenes foron, pero sí. Pero xa te digo que hasta ese momento igual non lle deu despois para máis, como moitas veces nos partidos, que mellor chega aos 60 pero sí que xa te digo que hasta que estuvo o míster presente, o MVP non hai nada que decir, Antón Concheiro. Sí, señor, que grande o pianista, que grande o Arousa e que grande Gonza Fernández que estivo aquí connosco falando en Fica coa Bola. Moitísimas grazas, moitos parabéns, que vaya todo ben tamén nesa paternidade. Neno ou nena? Nena. Sí, señor. Pois nada, iso, que moitos parabéns, moitas grazas, a gozar moito diso, e nada, se queres cobrar a última factura así rápida, micros abertos para o que queiras. No, pasei non moi ben, a verdade que sí, que pasei espectacular, cobrei as que tiña que cobrar, así que, ben, contento. Gonza, moitas grazas e unha aperta moi forte, tío, moitos parabéns. Abrazos a vos. Pois aí está, Gonza Fernández, que grande. Cobrou as que tiña que cobrar, Antón. Non cobrou máis. Segunda vez que dicimos underdog na entrevista, pizarrismo en vena. A que hora entra Miguel Quintana? Non... Sobre... Boa pregunta, se cousas serias. O reel da Arousa que puxo Adri por aí, espectacular. Moi bo. Espectacular. Aproveito para decir que eu son Edgar Redondo no noso reel no segundo 36, vale? Como baixa do tren, 3 cervezas en cada man, é espectacular, e pasa desapercibido. Unha cousa máis que ia decir que se me foi.
Nada, dicir que imos ir subindo o contido da festa do Arousa que gravache onte entre semana, non? Imos ir aí pendurando algo máis do que temos guardado da festa por non desvelalo todo hoxe. E despois quería rescatar outro nome propio do que prácticamente non falamos, que é Remeseiro, que as 3 últimas veces que estivo na terceira ascendeu as 3, ou seja, que tamén mérito para Remeseiro. E pouco máis, que parabéns ao Arousa, que grazas a Gonza, que creo que estivo magnífico. Outra das cousas que estamos desvelando, que ao mellor non deberíamos que falamos despois da entrevista, é que hai moitas entrevistas, pero el tamén creo que tivo ese papel de soltarse máis connosco, tamén precisamente polas facturas e polas brincadeiras que tivemos durante toda a tempada e que agora puido cobrar e soltar todo ese lastre unha vez que festexou o ascenso, e creo que dou unha conversa magnífica, un gran tipo Gonza, e oxalá que siga no Arousa, que teña esa oportunidade de reivindicarse tamén a nivel persoal, como cando non lle foron ben as cousas no Coruxo na segunda federación. E pouco máis, dixo por aí non sei quen foi, que se escoitaba moi baixo o meu micro e que tiña medo de saturar como hai 2 onces, entón baixeino bastante. Pido perdón porque os niveles de sonido estivesen un pouco regular. A tempada está sendo difícil a nivel técnico, pro ano prometemos, imos ter aquí tremendo, ata un estudio se fai falta. O que non vai cambiar é a maneira de preparar o programa, e vai a entrevista temos agora. Ningunha. Ninguna, moi ben. Non temos entrevista, temos o mellor ximnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo. Por certo, agora, cando pasemos o 11, veremos os goles de Gabri Palmás, que tamén é protagonista neste ovazo da Por certo, xornada. chegou sobre hora, non sei se podes meter un non xa, o gol de Brais Vidal, que che mandei por WhatsApp. Bueno, despois no cando mándame o correo, se podes, e despois cando esteamos no 11 miro se podo metelo mentres falamos de ese gol. Dicía que temos os ovos, agora hai que quemar a proteína no ximnasio, e non hai mellor que o ximnasio Exalta Centro Deportivo na Avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra, para cumprir todos os vosos obxectivos a nivel físico. De Moaña tiña que ser Palmás, sí señor. E nada, aquí imos ao Exalta a falar cos xogadores protagonistas exaltas da xornada neste 11 galego 149. Próximamente Exalta Halo, moi pretiño de onde estaba o anterior, así que aí estades. Exalta Halo, xogador Exalta da xornada. Evidentemente os protagonistas deste xogador Exalta da xornada tiñen que ser os rapaces do Pontevedra B, o filial do Pontevedra que ascendeu despois do acontecido en Vilalonga a semana pasada, cando xa tiñan na súa man o ascenso de categoría, pois finalmente nun partido que se complicou. O certo é que os dous protagonistas deste 11, Antón, tiveron guións moi similares. O Arroia ponse 1-3 en Pasarón, e ao final chegáballe o empate. Estaba xente do Portonovo pendente, porque despois de gañar o Alerta Navia, pois aínda había vida polo campeonato na Preferente Sur, se o Pontevedra non era quen de sumar os 3 puntos ou un punto que lle chegaba para ascender o Tero Golaveras gañado. E finalmente con 2 goles, un de penalti e ese terceiro definitivo de Manu Galego, que tamén comparte o Exalta un pouco en varios protas dos que agora escoitaremos, e tamén con Sergio Moreira, que despois de moitas votacións por fin sae elixido como adestrador neste 11 galego 149. Cando se despediu, Todo hai que decir que a idea era que estivese aquí connosco en directo, pero estás en Gorxa, que a ti non che valeu a excusa. Pero eu vendo a festa, e onte palpei bastante festa. Agora contamos tamén entre a historia. A min valeme a excusa, pero creo que, como precisamente falabas de Gonza, que este é o seu espazo para soltarse, é o espazo para que o adestrador do Pontevedra B aparezca aquí falando como Tucho ou como a calquera, sabes? Sí, eso é verdade. Queda pendente esa conversa con Sergio Moreira. Agora conto entre a historia. Dicía simplemente que sobre Sergio Moreira é a segunda ou terceira etapa no club, cando marcha en 2023, dicía, logo de 12 anos na súa casa, regresou, e agora si esta segunda etapa no filial consegue devolvelo a terceira 2 anos despois, e creo que é moi merecido, a verdade. A tempada que fan é unha burrada, a segunda volta é tremenda coa distancia que tiña tamén o Atios, por iso comparaba, non? Ese Arousa Compos, ese Pontevedra B Atios, creo que son guións similares, incluso no partido decisivo no que logran o ascenso. Poño un retrinco do que foi a festa, e tamén unha conversa con 4 dos protagonistas, e despois conto un pouco a intrahistoria de como me acheguei ata esa festa, porque, bueno, tivo algunha cousa que hai que contar e que agora desvelamos. Como? Agora vas a meterte aí? Un poquinho, só un poquinho.
A ver, ¿qué me contades do ascenso? ¿Qué tal la festa? ¿Está indo ben ou non? Espectacular, la verdad. Acaba de empezar. Pero yo creo que va a mejorar, yo creo. Va a mejorar un poco ahora. Queda mucha noche. Es el mejor día de mi vida, sin duda. Mellor todo la liga. Sin duda, el mejor día de mi vida. Ahí fue de engañada. No va a haber quien lo aguante este en un mes. Vaya guión de tempada, ¿no? Porque amplios tanta distancia, unha segunda volta espectacular e o partido de hoxe a pouco máis a pintadas de carallo despois de pintada contra o Villarreal. En Villalón, aunque la gente diga que no, quizás nos entró un poco de caguelo, pero bueno, ahora ya íbamos con el partido muy claro de que teníamos que ganar o empatar, pero bueno, no se dio, tuvimos dos fallos muy importantes, pero bueno, tuvimos la suerte de que seguimos empujando y confiamos, que fue lo más importante, confiamos, y la suerte del goleador de la Link, el Manolito, que las quiso meter. La gente que vino hoy a apoyar, Eso es. Muy bien la gente. pasaron muy bien, muy bonito. Yo creo que aprendimos de los errores de la semana pasada y salimos con todo. Y en el momento que metimos el segundo gol, sabíamos todos Vamos a remontar. que íbamos a remontar. Bueno, yo no lo sabía, pero está un poco cagado, pero confiaba algo. Estamos en el ambiente. Yo lo sabía, que iba a llegar uno detrás de otro, seguro. MVP da noite hoxe. David Marqués seguro, David Marqués. Hay Claro, muchos. si non contamos o partido, Marqués seguro. Pero seguro. David Marqués. No mires para allí. Hay muchos. MVP David Marqués. Solo que hay mucho que está de tapado, además juveniles, un tal Piedras y sí. No, Pero Marqués seguro. Marqués. yo puedo entrar a las quinielas. Sin duda, sin duda. Y Manolito con las gafas también. Nah, sin duda. Unha pauta así a nivel individual tamén. Debut primeiro equipo, ascenso co filial. Onde espada. Sí, moi contento, verdad. Un ano. Sandra Cemeto, que Om- o Pontevedra xa está Sí. No, moi contento. A verdad que cousas que non te esperas e vives, ademais con este grupo de xente que son todos amigos. A hostia, verdad. A hostia. Non podía ser mellor o ascenso do filial hoxe. unhas palabras sobre o míster, Sergio Moreira. E ademais tamén está vivindo aí segunda ou terceira etapa no club. Que significa Sergio Moreira neste ascenso? Por si non me deixa Lupe falar con ele. Hoxe, mira, queres que che diga algo? Hoxe, cando íbamos un 3 estaba cagado, Hoxe, Cagao, no. Pero claro, De despois hecho, tú creo que no te habían cambiado a ti. En el minuto 75 ya estaba gritando buf, a jugárnosla contra la Lemos allí, me cago en la hostia, o sea que confiaba menos que nosotros. Pero bueno, Pero bueno, no, moi bueno. quitando las broncas que nos echa, Sí, no. Pero Muy bien. algunhas necesarias, sí. Algún tirón de oreja siempre hace falta. Sí. Juan, o que? Bueno, Soñar. bueno, cabeza. No, cabeza, claro, poco a poco. 4 aquí, ¿no? Esperemos que principio sí, sí. a ver. Sí, no sí. depende, bueno, depende del club. Hay que negociar primero con la presidenta. hay que negociar, ¿no? No, pero sí. A ver cuántos cartos dan, pero... no, es broma, Es broma. Hay que Pero- hablar con Lupe primero. No, Claro. pero sí. Depende de la presidenta. Lo importante. Y nosotros no mandamos. No, el filial en terceira co primeiro equipo ano que está facendo. A ver playoff. A ver playoff. El proyecto, Objetivo. hombre, proyecto por cómo está hecho el filial, ¿no? Y el primer equipo, Espectacular. hay muy buen proyecto y además hay gente, bueno, hay gente de la casa también y que llevamos ya unos años y bueno, depende de muchas cosas, ¿no? Pero siempre... Epa, cuidado, Me empiezo yo después, No, en mi pitch seguro. Pero bueno, confiamos en que sí, que ya no solo nosotros cuatro, sino toda la familia que tenemos ahí, borrachos, perdidos y todos, que sigamos ahí siempre. Pues moitas grazas e moitos parabéns, chicos. Gracias a ti. Moitas gracias. Nada, parabéns, o sea, tempada espectacular do filial do Pontevedra B, coido que tamén con moitos nomes propios, máis alá dos 4 que aparecen no vídeo, moita xente que leva xa moitos anos no filial, outros que chegaron e que foron diferenciais na categoría, manteada a presidenta, onte cando cheguei o Tinta Negra con Barro, pois pediron os xogadores, non? Marqués, Manu Galego e outros xogadores pediron, oye, que se acerca aquí, fica coa bola, que queremos falar, que queremos tal. Finalmente non se puido, dixéronme que non pedir a permiso ao club, eu contestei que cando pedimos permiso ao club tampouco nos lo dan, é unha realidade, non pasa nada, son políticas de club, que nos entendemos máis ou menos pero que respectamos, é algo así, Lupe díxome algo así como que non se louba suficiente a xestión que está facendo no Pontevedra, dende aquí loubo a xestión que está facendo Lupe co Pontevedra a nivel deportivo, no meramente deportivo, que é poñer o filial de novo na terceira federación e que o Pontevedra, primeiro equipo, sendo un recén ascendido, este pelexando e con moitas opcións de playoff, pero tamén hai outras moitas cousas
que creo que non se están facendo ben no social, creo que non é un ataque directo hacia Lupe, nada, doulle as grazas por deixarme falar este tempo con estes xogadores, pero creo que onte no Tinta Negra, entendo que era unha celebración privada e tal, pero que non pasaba nada porque algún xogador máis pois atendese a fica coa bola, xa que me acheguei ata ali despois de estar en Santiago. Pouco máis, que moitos parabéns ao Pontevedra B, que é unha tempada espectacular, que queda pendente esa entrevista con Sergio Moreira, e que parabéns a todo o equipo e a toda a familia Granate. Pouco máis que dicir. Sí, eu que non vira a entrevista porque foi Anxo, a fixo Anxo, e acabo de verla por primeira vez. Sí que coincidira con Manu Galego no día do Lalín, que é un tipazo, vaya tipazos todos, soltáronse. Marqués espectacular. Fenómeno. Sabes, teño máis vídeos da Luna, pasa que teñen copyright a música, entón non os metín todos, Sí. pero vamos, a festa na Luna foi espectacular, É normal, entendo que Sergio Moreno non teña gorxa, pero bueno, eso, que a verdade que moi ben, e de feito agradezo moito o trato que tiveron os propios xogadores, que pediron que Fica coa bola fose ali a gravarlles e tal. Eso a verdade que enorgullece como proxecto e como interesamos, non? Estamos aí dentro de veo que mira a xente, e está moi pendente de se entra este no 11 ou entra este outro, e tamén agradecendo a cobertura que lle fai Fica coa bola ao filial, que creo que é dos equipos que máis xogadores tivo no 11 galego, porque a segunda volta sobre todo é espectacular e moitas veces pois entraba un por semana prácticamente. Así que E agradecidos tamén de esa conversa con 4 futbolistas, que tampouco é... Home, o que dicimos e o que dis, pero pasas de nada a ter unha conversa de 4 minutos con 4 futbolistas e obviamente, pois, agradecidos tamén. Efectivamente, así que aí queda o xogador exalta. Parabéns unha vez máis ao Pontevedra B, e grazas tamén a Lupe por deixarnos falar con eles, e a Oute, a Hugo, a Marqués e a Manu Galego para chegarse ali, tamén a Sergio Moreira, que de verdade que quixo estar aquí, falei moito con el por WhatsApp, agora xa non llo deixou. De feito, el díxome, se chegas a ver que estás foras aí a saudar, nin se enterou de que chegara eu ali, porque estaban como apartados ali no Tinta Negra en Conbarro, non deberon cear mal, por certo. Pouco máis, non hai que contar máis intrahistorias, que se cea moi ben ali, que se quere patrocinar Fica coa bola, estamos abertos, que lle quedou Sí, esto é momento marcas. Somos dous, estivemos en 2 ascensos. Se ti es unha marca que queres estar nos ascensos, chama Fica coa bola. Claro que sí. ficacoabola@gmail.com, por se queredes pasar por aí. Así que agora toca ver os goles dos dous protagonistas, que son Manu Galego por 2 neste 11 galego. Tamén Manu Galego debíamos unha aparición. Houve un día que marcou 2 e claro, non apareceu no 11 galego. Marca 2 tamén, é certo que empata, e non adoita, a xente que empata non adoita entrar no 11 galego, pero é un empate para un ascenso, e tal e como se puxo o partido, aínda me normal. Así que tiña que estar neste 11 Manu Galego. Temos os seus goles, temos tamén os de Gabri Palmás, así que primeiro imos ir cos de Gabri Palmás, que foi o protagonista do bazo da xornada. Estes foron os seus 2 goles. Este é o primeiro, a saída do Céltiga dende atrás, hai unha recuperación, balón que vai chegar á banda dereita e un centro, e como un rematador, como un 9 Gabri Palmás, que non é a primeira vez, ou seja, creo que foi centrando máis a súa posición, Antón, no Ourense Club de Fútbol, e ata agora ata este Arousa está a se converter nun rematador, non? Máis que nun encarador en banda. Sí, no, este ano xa definitivamente dianteiro centro, non o vi noutra posición dende que chegou a Arousa, e marcando moitos goles, porque é certo que fixo moitos goles. E os dous máis importantes en dúbida do partido, é certo que o do empate tamén, pero bueno, este o gol que inicia a remonta e o gol que apecha, un balón de Pacheco espectacular para Trilón Pau na banda esquerda, o centro é maravilloso no segundo Pau, onde ten que estar o dianteiro centro para Tolemia na lomba, o ascenso do Arousa. Estes foron os 2 goles de Gabri Palmás onte na lomba, protagonista do bazo da xornada, ademais de Gonza. Se chegastes tarde, despois en YouTube podes recuperar unha conversa magnífica con el. E estes foron os 2 goles de Manu Galego. Este o primeiro, grazas tamén a Manu por enviarnos os goles. Estivo en 2 ascensos, o Doralín, que tedes o vídeo tamén en YouTube. Dicía que o día máis especial da súa vida. Mira, outro de rematador, de dianteiro, coa testa aí, un bo centro. Este era o 1-1, se non me trabuco, pero que o partido puxose 1-3 a prol do Arnoia. Empatou dende 2-3 dende o punto de penalti o Pontevedra B, e para empatar e ascender en golazo dende a frontal, asumindo galóns. A celebración é icónica, maravillosa, ademais tamén co responsables de prensa do Pontevedra sacando moi bo contido en redes sociais, que iso tamén hai que recoñecerlle ao Pontevedra o nivel do que subiu a nivel redes sociais. Antes era un solar, e agora polo menos pois temos contido moi bo. A verdade que a xente que está en redes sociais no Pontevedra está traballando moi ben, e 2 moi bons goles de Manu Galego, que fixo un temporadón. Coido que leva 20, se non me trabuco, igual agora falei de máis. Capelo leva 20 seguro, non sei cantos leva exactamente ahora Manu Galego, tirei de memoria, pero pois 2 goles pro ascenso do Pontevedra B, do filial
que ben merecen esta aparición, esta segunda aparición no 11 galego 149 aquí en Fica coa bola. E como non temos máis xogadores da preferente sur, aínda que despois temos un destacado aí con vídeo que quería tratar, vas decir algo de algún dos dous? Fito Periale 23, Iván Capelo 20, Manu Galego 20. Ok, dixo no Sí, ningún dos tres que se xoga moito na última xornada. Sí que o Lemos pode xogarse co Atios o factor cancha e que valga o empate, ser terceiro, cuarto ou quinto. Tenemos unha última xornada de buscar aos goleadores para o Pichichi. Pode ser, estilo Sorloz, pode ser. Xa o falamos con Capelo. E iso que quen lle levou o protagonismo esta fin de no Vilalonga foi Michael Barbosa, que marcou un hat-trick e non vai entrar no 11 galego, é o que teñen as últimas Na acta pon 2, aínda que nos dixeron 3. Na acta pon 2, pode ser. Neste grupo segundo, Pontevedra B xa ascendido porque ten agora verás gañado co Portonovo, así que xa non podría alcanzalo, malia que perda o Pontevedra B na derradeira xornada e gaño o Portonovo. Atios 62, despois de remontar un 4-1 adverso 4-1. e acabar gañando no derbi do Porriño 4-5. Despois o veremos e o repasaremos tamén cun protagonista que tamén acariñou o 11 galego e que lle temos moito cariño, como é Marcos Zidane Caniche. Lemos 60, os Bad Boys clasificados para o playoff, dúas e asistencia de 2 goles e asistencia de Capelo, Adrián Tsunami. Os Bad Boys, aí está Jatalim, tanto falou dos Bad Boys, pois están en playoff despois de estar moitas xornadas fora do playoff, pois cuartos clasificados, playoff xa matemático. Antela 59 e Arnoia ten opcións aínda. Por que? Porque o Arnoia ten o golaveraxe particular gañado o Antela. Entón unha derrota do Antela e unha vitoria do Arnoia na última xornada pois metería como quinto clasificado o Arnoia nos postos de playoff. Por abaixo, Choco Cented porque ademais en canto a puntuación creo que o Arrastre... No. O Burela ten 38 e está en descenso, así que este Arrastre. Este vai ser o grupo do Arrastre. Choco Cented por evitalo e soñar con que ascenda o galego da terceira no playoff. Lembramos, se non ascende o galego básicamente, Choco Cented por buscar estar 42 días vivo. Porque dentro de 42 días saberemos se hai Arrastre ou non. Efectivamente. Lembremos, descendeu a Sarriana da segunda federación, entón habería 4 descensos na terceira, baixaría o Silva agora mesmo, a non ser que ascenda o galego do playoff, ou ben Compostela, ou ben Arteixo, ou ben Estradense, ou ben Racing Vilalbés. Na preferente, se descende o Silva, hai un Arrastre máis no 14º con peor puntuación, e como di Antón, o Burela ten 38 e está en postos de descenso, está 15º na preferente norte, así que na preferente se hai Arrastre vai ser no sur. Sí, na preferente norte o 14º ten 40 puntos, así que obviamente quedando unha xornada en xogo que vai a ser horario unificado domingo 6 da tarde, o 14º do grupo 2 é o que vai a baixar provisionalmente por Arrastres, a menos que ascenda o galego do playoff. Queda así o playoff de descenso, sí, queda así o playoff de descenso. Se descende Ourense, afecta? Non, entendo que Ourense Club de Fútbol non afecta, só afecta a Serriano. Nin Arenteiro, nin Ourense Club de Fútbol, Arenteiro que xa está descendido. Por repasar a última xornada nese posto de playoff que aínda baila, temos na derradeira xornada un Atlético Arnoia Choco e un Portonovo Antela. Evidentemente os postos de playoff aínda poden bailar. O Portonovo vai ser segundo ou terceiro, o Atios vai ser terceiro ou cuarto, creo que quinto xa non podría quedar, non pode adiantar o Antela, creo, non sei, non o teño claro, non mirei os golaveraxe, pero bueno, en ese Arnoia facéndolle sorpaso o Antela, pois a única combinación posible é que o Portonovo lle gañe o Antela e que o Arnoia se quen de superar o Choco na queixeira. Así que así está repasada a preferente sur porque non temos máis xogadores, agora imos co resto de protagonistas. O Choco menuda turma en Vilalonga. Cabeza, un momento. Portonovo e Atios ten un golaveraxe o Portonovo, así que podería haber biscoto entre Portonovo e Antela para que Antela asegurara posición de playoff e o Portonovo asegure segunda posición. Podría haber, non estou dicindo que vayan a empatar. Unificado xos que se xogan algo ao final. Agora mesmo hai Arrastre no 2 porque descende Cambados e Barbadas e o ascende o Ponte B. No, pero Arrastre vai por puntuación. Despois configuran os grupos de outro xeito como poidan e mandan o sur a quen teñan que mandar, como pasou este ano con Lemos, pero o descenso, coido, Antón, igual estamos falando de máis, falando barato. Perdón. Di Schultz, agora mesmo hai Arrastre no 2 porque descende Cambados e Barbadas e o ascende o Ponte B. Iso sería criterio xeográfico, pero non vai así. Na circular da Futgal estipula que o descenso por Arrastre sería para o 14º con peor puntuación dos dous grupos. Xa pasou ano pasado
co tema Choco Xuvenil de Pontareas e non sei quen era o implicado do Grupo Norte. Pero bueno, xa pasou o ano pasado, descende o 14º con peor puntuación. Así que aí queda. Imos coa portería deste 11 galego 149. Temos a... Puido entrar Radu, vaya paradas, Novo fica Radu. Antón boleiro. incentivando os amaños. Mi madriño que se converteu fica coa bola. En breve temos casas de apostas por aquí. Xamais. Valde Narón era, correcto, Ras, correcto. Sí, Juan pero Amor. eu non estou incentivando nada. Eu estou dicindo que podría haber biscoto. Como dixo Manolo Avalo na previa. Hai unha declaración espectacular na previa da Rousa que di Manolo Avalo. Preguntado sobre unhas posibles primas do Compos ao Céltica, di: a min non me parece mal primar por gañar, o que me parece mal é primar por perder. Así que, ata aí, todo legal. A ver, que non é xo que lle pareza mal, é que é ilegal. Que as primas por gañar pois son alegais, pero... Pero parece mal que, por certo, teño un speech de 2 minutos en medio del que remata nun baño de cervexa e ata aí os adiantos dos reels desta semana. Sí, señor, contido para redes sociais que grabou aí Antón Vieites. Eu todo o que gravei do Pontevedra vexa o vistes, así que non podo ensinar moito máis. Juan Amor do Vitoria na portería deste 11 galego 149 porque gañou o Vitoria e robella aí a foto a Mandallo. Unha vitoria chave na pelexa pola permanencia no triunfo dos de Miguel Taibo 0-2 no Juan Baleato ante o Dubra. E ademais, unha semana especial para as Cebras porque o equipo femenino pois celebrou o ascenso á segunda federación despois de superar o Zaragoza na eliminatoria. Juan Amor, ex das Pontes, do Meicende, co que por certo xogou a Copa da Coruña en Riazor, e ex, Antón, do equipo con mellor nome do mundo. Sabes cal? Está apuntado no guión, pero non o abriche. A Sociedade Deportiva Sin Querer. Por aí pasou Juan Amor, Sociedade Deportiva Sin Querer, o mellor nome do mundo. Pois fixo un partidazo, a verdad, deixamos vos aí un pouco coas paradas máis destacadas de Juan Amor, ademais de moito centro lateral, de moita blocaxe, de sair para evitar o perigo do Dubra. Estas poden parecer un pouquiño máis sinxelas, esta é Boamán, por exemplo, pero hai unha última dobre intervención que é tremendo. Cando sacas o da Luna, non o teño, non fun a Luna. Imitáronme, pero non fun. Por aquí temos un sentido moi alto da legalidade. Estes son uns trapalleiros de carallo, sempre, hombre, claro que sí. A mí o que me gustou de... Esta, mira, bueno, Juan... toca, palo e parada, tremenda. Dalle. O que me gustou de Juan Amor é que el, dende que se xoga o partido, tiña claro que iba a ser o porteiro deste 11 e nós non. Entón, eso foi espectacular. A verdad que sí, en canto rematou o partido xa tiñamos aí clips que nos mandou Juan Amor. Oye, agradecido, por suposto, para sempre. Fixo un partido como para entrar, logo evidentemente pode mandar eses vídeos e que queden os destacados con vídeo, pero finalmente, pois por configuración do 11, decidimos tamén destacar o porteiro do Vitoria, como digo, ex do Meicende, que estaba nas Pontes esta tempada, o sea que foi unha fichaxe recente do Vitoria que lle está dando puntos como esta fin de semana. Os dous goles do Vitoria marcou no Óscar de Castro. Sí, Oski. Sí. Nada, bueno, vas a poñer a clasificación, supoño. A parte baixa é unha auténtica locura. Por iso tamén entra Juan Amor, porque o Vitoria con este triunfo que suma 40 puntos. Dubra 10º 41, Pol 11º 41, Sigüeiro 40, Vitoria 40, Dumbría 40, Burela 38. A verdade é que non fixen contas aínda, pero total, pa que o rouben, tampouco vou a andar andando traballo. Bueno, está claro que hai 1, 2, 3, 4, 5, 6 equipos para un posto. Non sei os colaveras de Burela con Dubra e Pol, pero se son a prol de Dubra e de Pol serían 4 equipos para un posto. E que ademais é un triplo empate a 40, que se está ben na Futgal, cuidado, que aínda pode ata o Dubra, dende o 15º, cuidado. En fin, eu quero ver un día un 11 galego de cagadas da semana e falar ca peña que pillou choscas, a ver se contan a cara B do deporte. Non é unha idea que desvaloremos nin que desmerezamos, todo o contrario, pero é máis difícil, porque igual que hai xente que atura moi ben as facturiñas e que cando ti os vacilas despois podenche vacilar de volta e o levan mellor, hai outra xente que non leva tan ben, que poden pensar que te estás rindo deles, entón non é tan doado facer iso como falar cos que gañan, que é moi doado que veñan aquí de risas porque gañaron e tal e cual. Pero bueno, estaría ben. Falámoslo moitas veces, por exemplo, con Julio Camba, que é unha persoa que é moi capaz diso, é o perfil perfecto para iso, que sempre manda os seus trucos no sentido de humor propio, de autocoñecerse e ser consciente das súas limitacións tamén. Sempre deixa algún truco que el manda. Falamos moitas veces de facer unha sección así, de como as pifias da semana, pero é difícil que todo o mundo tome ben. Creo eu que todo o mundo tome ben e que non acaben cancelándonos, pero bueno. Tamén é difícil buscar un patrocinador para unha sección mala.
sabes? Podría ser, pues como Sociedade Deportiva Sin Querer, podría ser o patrocinador. Bueno, por exemplo, eu non creo que a la sotanita lle custe atopar patrocinadores e son amantes do mal fútbol. Quero decir, a min esa idea encantaríame, pero é difícil de non sei, é complicado, é complicado. Desgraciosos no chat. Sobre os partidos desta fin de semana, hai un dobre enfrontamento entre, un enfrontamento entre dous equipos que teñen 40 puntos. Dumbría e Sigüeiro, espectacular. Ese Dumbría e Sigüeiro vai ser espectacular, unha auténtica final. Podría haber biscoto no caso de que o empate lle favoreza diante do Burela, non o sei, non o mirei. Temos un Paio Saco Pol, Victoria Santirso, que o Santirso o certo é que non se xoga moito, como moito esa posición de playoff co Ordes, non sei de quen o labrarás. Pero hai un Burela Cidade de Ribeira. Cidade de Ribeira xa ha descendido, Burela 38, o lóxico, e que o Burela somos 41. Entón, bueno, vai a estar moi, pero que moi apaixonante. O Burela sumaría os 41, sei que é quen de gañar yo Cidade de Ribeira e podería descender sumando as 4 últimas vitorias, 4 vitorias consecutivas nas últimas 4 xornadas, tremendo. Eso fala da igualdade por non descender nesta preferente norte, que por abaixo está tremenda. É certo que por arriba non o quixen comentar porque temos máis xogadores da preferente norte, despois o falamos, pero pois xa non hai máis opcións matemáticas de, como ti dicías, é dicir, o playoff van ir os que están. Logo pode haber algunha variante, Betanzos, Negreira, Santirso, Ordes, pero eses 4 xa van xogar o playoff. Por certo, xa que cobramos facturiñas, como vaticinou aquí Antón Vieites, que hai mes e medio dixo, non se mete o Sofán, os 5 que están, os 5 que quedan, e así foi. Digo porque como cando No, eso non me importa. Eso non interesa. Importa máis o que dixen antes do que digo agora. A mí, bueno, da igual, fallei co Compos, que é a máis cagada de todas, e igual que vou a seguir fallando toda a vida, ou por menos todo o que dure. Pero é bonito. Fico que bola, importa. Obviamente, o bonito é, xa dixen a semana pasada, bueno, non dixen porque non houve vídeo, chegar a Cambados e que a de Rei diga, vaya gritando os vestiarios que añas tiña eu de que pincharan, e que esta semana, os que vistes o reel, xa, pois, vistes o que dixo nos micros de Fica Cabola e nas cámaras de Fica Cabola, Ale Rei, importa máis o que dixen, o outro, que errar ou acertar prognósticos que, como sempre dixen, e como falamos con Gonza, intentámoslo facer dendo respecto sempre, pero tamén dendo humor, buscando que o vacile sea mutuo e que agora, pois, o Arousa está en disposición de cobrarnos facturas a nós, e así. Efectivamente, e como versa a nosa biografía en todas as redes sociais, falamos do fútbol non sempre con bo criterio. Aquí nos contamos uns contos. Favoritos de playoff, cuidado. A xente toma moi en serio. Como temos máis da preferente norte, despois falamos así avanzamos un chisquiño, que se che parece ben, vamos, se queres dar oxada, adiante. Vou apuntarlos simplemente. Vai facendo cruces como serían agora mesmo e despois damos. Eres un Manolo Lama do fútbol galego, Antonciño, xeras amor e odio. El bicho. Central dereito neste 11 galego 149, Diego López do Racing Vilalbés. O Racing Vilalbés que aproveitando que se mataron entre eles Boiro e Somozas, pois van xogar playoff, fase de ascenso, 1-2 na Madalena, 2-1, mellor dito, remontando o tanto inicial de Fran Blas pro Polvorín, outro playoff logo dun temporadón máis que merecido para os da Madalena, o equipo de Juan Rodríguez, que, como digo, pois aproveitaron que Somozas e Boiro matáronse entre eles para entrar nesa quinta plaza de playoff. O empate de Pablo Trigo e este gol de Anthony Gardet, decisivo, no centro de a banda esquerda, subiu no Vilalbés en súas redes sociais, aparece Anthony Gardet para marcar o gol da victoria. A polemia na Magdalena. Despois hai un clip moi bo que subiron os equipo que foi o Racing Vilalbés. Non, foron os compañeros del Progreso Chaira, se non me trabuco. No que está toda a plantilla, sí, todo claro, os xogadores do Racing Vilalbés agardando a que rematase ese partido do Candocia para certificar que efectivamente eran quintos clasificados nesta terceira. Onte xa dixeron os de TQHT que falaran contigo no Couto, Antón. Estiven con eles. Bueno, estamos pendentes de unha combinación aínda, pero se todo vai ben, bueno, ademais de que mañá vou ir a Balaídos, pero mañá non creo que os vexa. O domingo estarei no Celta B Lugo, Balaídos, onde tamén, pois probablemente este con eles. Pois son uns fenómenos, dende aquí fan un curro da hostia, bueno, que dicimos sempre, son uns fenómenos, ademais coinciden con Lucas, con Celtangana, o Benres no Obradoiro, onte no Couto, así que podría decir que vexo máis a TQHT que a Anxo Tato Arjona. Bueno, onte coincidimos, onte houbo intercambio de micros ficaboleiros nunha gasoliñeira da AP9. De volta de Vilagarcía e saindo de Santiago para ir a Conbarro.
Foi bonito. Que nos debería patrocinar sería Audasa, verdad? Unha aperta, verdad que sí. Sempre CD Estradense. Onte dixéronme que o MVP das malas linguas din que MVP da noite do Estradense é Padín e Pedrosa. Aí o tes. Logo tocamos o tema dos tres. E a min, sí, efectivamente. E a min preocúpame, bueno, non me preocupa, pero cáusame curiosidade. Por que Diego López, Antón? Porque falamos de Anthony Gardet, Vale. falamos da clasificación do Racing Vilalbés, pero Diego López é unha chega persoal de Antón Vieites e quería preguntar por qué. Por que nesta, No, persoal non, creo que bueno, eu preguntei 12:30 da noite, despois de volver de Vilagarcía e de Ourense e de moitos sitios. Non son horas, pero por ir adiantando curro, quen merece mañá unha aparición no 11 Galego 149? Digamos que a voz máis respectada dentro do Racing Vilalbes dixo López, que se marcou un tramo final de loco sendo o máis veterano e cargando con todos os minutos seguido de central polas ausencias. Bueno, que está xogando todo, basicamente, non entendo mensaxe. Que xogando todo, que sendo o máis veterano e sendo nos momentos decisivos da tempada o líder da zona defensiva do Racing Vilalbes merece estar neste 11 Galego 149. Pois tamén dándolle moito valor á tempada. Un Racing Vilalbés que fixo unha primeira volta espectacular e que na segunda volta resistiu e que se meteu aí en postos de playoff. Xogará diante do Compos, ida, sábado 6:30 na Madalena, volta a semana que ven, en sábado tamén, probablemente, en San Lázaro, ese Compos Racing Vilalbés, onde eu creo que o Racing Vilalbés ten un 10% de posibilidades de pasar. Moi ben, empezas pronto. Acabas de dicir dos máis veteranos da plantilla, da defensa. 23 anos, Diego López, No, ese estás tendo a cadra, No. 36 anos, toda a razón do mundo. Toda a razón do mundo. 1989 en Vilalba. Pido perdón, toda a razón a información que deu. Caiuche o do filial. Sí, Corral, correcto. Diego López Corral. Correcto. E perdón eu para Cadra, que como sempre lle dicimos Cadra, é David López, non Diego López, vale? A semana pasada xogou unos dous laterais contra o Gran Peña, por exemplo. Pois aí está, mira, ao final tiña sentido. Sí, bueno, pero a semana pasada meteronlle 4, así que igual non é un modo. Pois aí está Diego López, Antón, que sempre ten man ali en Vilalba. Porque son uns fenómenos. Dicía Vale, Catalima algo dun biscoto entre Somozas e Boiro. Que mérito dos Somozas outra vez con só dous xogadores de campo e aínda así pois conseguindo adiantarse dúas veces no marcador no Candocia e estivo en playoff durante moito tempo. Tamén estivo Gran Peña. O Gran Peña que estivo gañando no Julio Mato folgadamente, estivo durante moita parte da tarde en playoff. Despois marcou, cando marca Fran Blas, que estivemos todo no Galicia en goles volvéndonos todos coas combinacións, grazas ao artigo ese que fixo Antón, por suposto, no DXT. Eu doulle moito valor que fixestes onte, de feito, xa falei esta mañá cando pois me chamou Robert, que se pode decir que me chamou presentador do Galicia en goles, e que doulle moito valor a que fixestes, sobre todo fixo Anxo Salcedo, 8, porque houbo 80 goles nos partidos e despois de cada gol en 30 segundos dicía como ia a clasificación. Entón creo que teño que dar moito valor. Moitas grazas, tío. Vou chorar, macho, estou me emocionando. Iso, que o Gran Peña estivo digocho de verdade, non era en vacile, que agradezo moito as túas palabras. Creo que onte foi moito agobio o domingo e a verdade que esta palmadita na espalda estivo moi ben. Agora xa podemos volver os vaciles e as críticas. E a odiarnos. Exactamente, sí. Que maravilloso. Dicía, Gran Peña estivo durante moito tempo, durante moitas fases dos partidos que comezaron a 6, metido en playoff. Os Somozas, as dúas veces que se adianta tamén, evidentemente. O Estradense estivo empatado durante moito tempo. Co gol de Blas pro Polvorín, metíase o Polvorín. Cando remonta a Racing Vilalbés, pois claro, había que cantalo porque lóxicamente puñase quinto, ainda que todo o mundo nese momento xa estaba pendente de se marcaba o terceiro Arousa. Bueno, foi tremendo, foi unha tarde das que molan, a verdade, de transistor e de radio e de facer o traballo que tiñamos que facer, que era estar pendente de todas as combinacións posíveis que había no playoff e no ascenso directo. É que no artigo ese que fixen no Deporte durante hai un apartado que literalmente outras combinacións en plan de, o sea, nin de coña, durante 25 minutos estaba o quinto en plata a 51 puntos. Sí. Que era algo que era unha locura. Diría que de todas as que puxeche pasaron prácticamente todas, o sea, de verdade. Menos o Boiro, que foi o único equipo igual que non foi gañando no marcador, sí, o resto. O
O resto prácticamente todas. Así que bueno, parabéns, por suposto, ao Racing Vilalbés de Juan Rodríguez, que fixo un temporadón e que merece xogar ese playoff. Veremos que pasa nesa eliminatoria entre o Compos e tamén como chega o Compos a nivel anímico, que gañou o seu partido ante o Viveiro e non puido celebrar o ascenso pola vitoria pola remonta do Arousa. Centro da zaga, estou especialmente ledo por isto. Joel Lago, do Celta, puido entrar Javi Rodríguez. Borja non estivo ben, pero marca un auténtico golazo. Pase do crack en tremendo. Paradas de Radu que xa comentamos. Pero creo que Joel reivindicouse. Hai un discurso de Marcos Piedras por aí medio viral de que non houbo paciencia con Joel Lago cando leva 4 ratitos na primeira división, como quen di, non moitos partidos oficiais. Matouselle demasiado cedo por un exceso de efusividade por algún penalti que outro e tal, pero bueno, hai central, papouse a Sorloz. Non sei como está o Rayo Vallecano Girona, pero agora mesmo, Antón, podemos decir que mañá o Celta ten opcións de se clasificar matemáticamente para o playoff. Non sei se mañá, pero polo menos o xoves, non? Cando acabe a xornada. Sí, no, ahora eu non sei, xa estiven con demasiadas cousas como para estar centrado na primeira división. Non sei se hai opcións matemáticas mañá ou non, tamén hai moitos medios que xa informan sobre a primeira división e seguro que os vemos de aquí a mañá. Pero bueno, un partido moi importante contra o Levante, eu creo que é o partido máis difícil que ten o Celta dos 3 que lle quedan. Buah, que Levante, cuidado, Digo isto tendo que ir a San Mamés esta fin de semana e recibindo a Sevilla na última de Liga, pero é que o Levante está nun treito final de temporada espectacular. Eu creo que é o partido máis difícil que lle resta. É unha mágoa que a Real Sociedade non pudera gañar diante do Betis con 2 goles anulados, con un porrón de ocasiones, sacando ese empate no último minuto. Pero bueno, é unha mágoa porque o Celta tería bastantes opcións de Champions. Hai que seguir pelexando, hai que seguir loitando. Eu creo que se o Celta fai 9 de 9 pode ter esa mínima opción de ir a Champions, pero obviamente xa dicía Claudio. Se fai 9 de 9 entra en Champions, seguro que 100%. Non vexo Betis excelso, non, de verdad que non. Sí, pero bueno, Betis recibe ao Elche, ten que ir ao Camp Nou de resaca. Despois non sei con quen acaba, non veremos, cun da parte baixa, pero bueno, veremos. Certo, as opcións matemáticas acaba de dicilas Schulz, di se pincha o Xetafe e non gaña o Athletic, o Celta está matemáticamente clasificado para Europa por segundo ano consecutivo, así que veremos que acontece na xornada entre semana. Mañá Celta 7, verdad? Sí, Celta Levante. Estarei. Habrá Ril tamén, outro máis. Xa o dis como en plan, non paro de traballar, macho. Con 9 de 9 dalle para Champions, para min sí. É mellor ir a UEFA que ir a Champions como Girona. Ese é o debate da semana. Non o compro, Está Lucas Peteiro, eu tampouco, a verdade, eu tampouco. É que un punto do Villarreal en Champions, 50 millóns de euros. Sí, no, e ao final é o que che fai crecer como club, a Champions e os cartos. Os títulos, esa é a titulocracia que existe no mundo do fútbol, que parece que se non gañas títulos non eres ninguén, pero a Champions, sí, sin dúbida. Gañar un título é espectacular, pero subir un chanzo no escalón que no imaginario que ten a xente como club grande, dacho xogar anos seguidos en Europa consecutivos, ser un dos habituais na Champions, moitos cartos tamén, poder xogar co de este ano igual dou pérdidas, pero pro ano entrame todo o da Champions e así podo solventar o do ano anterior con esas pérdidas e poder ter un equipo mellor, afrontar mellores xogadores, non ter que vender as dúas estrelas, sen dúbida Champions, aínda que o título estea máis lonxe. Os cartos son teus, eu falo como aficionado. Mira este ano, prefiro UEFA pasar de rondas. Meus non son, de logo, pero vamos, que Champions sen dúbida. Eu tamén o E creo. tamén, bueno, a música do Champions en Madrid, por favor, con Claudio, con todos os rapaces, por favor, sin dúbida. Mais a lo do económico, que banco 100% o discurso. Entón, bueno, pois veremos o que acontece. Hai que soñar, obviamente. Quedan 9 puntos, hai que soñar. Eu son máis de Champi que de Champions, esa é boa tamén. Esa é boa, sí señor. Queres falar do de Ourense? Rascou o empate. Non partido que hai un penalti. Rascou Puime, ese sí que rascou. Hai un penalti, claro, de Puime que non se subía, gracias Diosito. 0-0, vale o empate na volta. Non hai centrais. Xa, non creo que Labrada sí, porque Labrada expulsado e Polvoso expulsado. No descanso Polvoso hai que hubo un rifirrafe nos vestiarios. Non creo que ninguén de Reus vexa isto, pero non vou a decir que aposta faría eu no 11 da Unión Deportiva Ourense esta fin de semana. Que creo que vai facer Borja. Dixo outro día, hai unha conversa maravillosa no Galicia en Goles o sábado. Simón Lamas, que foi comentar o partido para a Televisión de Galicia,
chamándonos a Borja Fernández de volta do partido e falando entre os dous e Rodri pregúntalle, oye, a que vas poñer de central porque non hai máis, e dixo, ter teño clarísimo, non o vou dicir, pero ter teño absolutamente claro, ademais xa probei esa fórmula e funcionou. É que xa probou esa fórmula. Eu estaba nese partido, eu teño clarísimo a quen vai a poñer de central, entón voume quedar tamén por si acaso, pero vamos, que creo que claro. Moi ben, pois ata aí queda ese pequeno resumo. Por E certo, que o sábado estaría no Couto, a Garril tamén. o Coruxo tivo... Coruxo foi máis complicado. O do Coruxo Baleares 0-3. é un equipo... Non ten sentido ninguna a autoexpulsión de Labrada, confirmo que banco 100% que di Xul, o sea, non ven a nada, no último segundo de partido xerando a máis unha falta perigosa para os Reus. Bueno, vale o empate na volta, hai que confiar, Empate obviamente. na prórroga, pero sí. Na prórroga. Hai festas en Ourense ese sábado, así que, bueno, ali... Licor Café. Ao Licor Café, a todo, a todo. E da camisola de gamarra de Borja, que eres de... Espectacular. Aura. Sen máis. Volvemos a preferente norte para pechar a defensa, polo menos nos centrais, para falar do... Por certo, nada, da igual. Houve certa compañía... Agora non me deixes así. Houve certa compañía que pediu unha acreditación para o partido. Para reservar un pouco espazo para o camión. No correo onde ti pides ese espazo, pois equivocáronse de Ourense, que hai uns mínimos tamén, pero bueno. Non sei por onde vas, pero aí queda a reivindicación. Vale. Entón, non me enterei. Son festas no Couto denegado, festas do Couto, aí está. Dicía que volvemos a preferente norte para pechar a defensa con... O sea, perdón, esta información de servicio para min. Onde teño que aparcar o sábado? Canto tempo teño que chegar antes? Porque eu sempre aparco, ti chegas a unha saída, digamos, a esquerda está o campo e a dereita está como as aforas. De feito está... Bueno, non sei que é Balti ou algo así, non sei como se chama o tema. Eu tiro para ali para a dereita sempre aparcando, porque é onde hai sitio. Entón, vai estar difícil de aparcar. Que pereza, tío. Podo xa? Como está a gasolina? A que prezo? É moi cedo para pagar de gasolina. Perdona, temos que inaugurar unha nova sección. A ver, conta. Porque da guerra ao antivirus. No. No que os memes de Fernando Simón xa estou indo por papel higiénico cando di que non cree que vai a ser a afectar moito. Bueno, onte había, non sei como contou na radio, pero información de última hora, un dos que escapou correndo, non sei que. No, eso non sei, Igual é fake. Un dos que estaban aillados ali no Hospital Gómez Ulla de Madrid deu positivo na PCR, así que No, por favor, o sea, no, que... Conste que, xa dixe moitas veces, en círculos pechados xa dixe moitas veces. A min un parón dun mes, no verán no, que non mega nada, pero un paronciño dun mes, así, encerrados, se non morre moita xente, evidentemente, é unha pandemia así pequeniña para xogar o Fortnite seguido sen ocupacións. E prender directo de vez en cando, claro, sí, para falar do antivirus, porque outra cousa. Para meter estas barbaridades que estamos dicindo, tedes onte un clip maravilloso, cando marca un gol Umar Sadik na Radio Galega, que é unha barbaridade espectacular. Non. Os coches de choque, e o coche de Antón estaba lá aparcado. Se teñen que morrer, Dima de Alevo. Non me jodas que son sanitario. Que atracciones hai? Montamos reel dende o Saltamontes o sábado? En unha tribu apache. Necesito buscar algún futbolista que se comprometa aquí, que se gaña, fagamos un reel. Y con unha chalda mano al gran jefe preguntó. Bueno, levamos hora e media directo. Martín Lago pecha defensa de centrais neste 11 galego 149. Volvemos a preferente norte, falamos do sorpaso do Betanzos, o Negreira na segunda posición desta preferente norte. Aí está a xente do Betanzos en Negreira festexando a vitoria. E Antón, Martín Lago, quixeches destacar pola importancia da vitoria e porque marca un gol. Non é o mellor da súa carreira, pero aí está. Dende logo, tendo en conta que falla o penalti, pero está máis rápido no rexeite para marcar o 0-1 no García Calvo, no choque de Garcías, ¿no? Porque de García Calvo a García Irmáns, ese tanto de Martín Lago que faría 0-1, empataría Joel
nesta xogada de volea, dende a frontal, pum, para dentro. O pulmón do Negreira, ese que ten que correr por Alberto Freire, Joel Lagares, un Sí, fenómeno. empate a 1. E despois, bueno, isto é unha falta que se marcha alta. Do Betanzos, Grazas a ti, bastante alto, Portugal, polo resumo sempre. sempre. E o gol que chegaría desta outra ocasión. O gol en propia, non? Sí, ten repe, o gol ten repe, para ver ese toque no primeiro pau que confunde a gardameta do Negreira que vai para dentro. E que é o definitivo 1-2 que lle dá o Betanzos a segunda praza e esa vantaxe de campo. Tamén a acta darlle o gol a Ángelo está feo, hombre, está feo. No. No? É tibi, acta en propio, sí. Claro, por eso. A Ángelo, ¿Cómo? que marca en propia. Sí. Está feo, quere dicir, un centro. Claro, é tibi tamén. Sí. Claro. Bueno, Martín Lago, que está neste 11 galego, o central dereito e o central esquerdo. É que, como sempre, o Betanzos que bueno, despois de comezar mal, porque comezou mal, gústame que os xogadores, cando sacan fotos de vestiario, sacan como esa estadística que vai para arriba. Eles van para arriba e van a chegar segundos. Obviamente non lle deu para competir con Lalín, aí está, pero van a chegar segundos e a ser para min o equipo a bater no cómputo dos 8 no playoff. Sí, señor, la verdad que sí. Betanzos 65, Negreira 65, así que veremos. Ramilo dixo, para mí o Negreira era o favorito de largo dende o principio e mira que voltas da competición. Sí, xa falamos bastantes veces tamén que o cadro de xogadores curto do Negreira, o desgaste da Copa, o verse lonxe do Lalín cando empezou a recordar tanto o equipo de Dani Méndez, pois tamén puido provocar algo de desgaste. Algo similar tamén o do ano pasado, non? Creo que o Negreira o playoff non chega demasiado ben o ano pasado, chega canso, así que veremos como afronta este ano, porque xa tiveron tempo dabondo. De feito, eu non os vou a poñer de favoritos. Para que ascendan, non? No, na primeira eliminatoria. Vale. Pois Martín Lago... Vamos a hacer porcentaxes como Maldini. Claro, que di Gonza aquí, que facemos moi ben dentro, e eu pois que me veño arriba cos porcentaxes e pronósticos e todo. Falta un máis de preferente norte, así que No, despois... isto ao final. Vale. Isto despois cando rematemos cos 11. Veña, perfecto. Imos agora a lateral dereito, carleiro dereito, home de banda dereita. Fixo un partidazo, volvemos a Boavila, volvemos a Pontevedra. Vaya recital. Chegoume unha mensaxe cando rematou o partido, media horiña despois. Dicíame, para que me quitedes o San Benito de defensivo. E é literal. Diego Gómez do Pontevedra, vaya recital. Diego Pontevedra, que está cuarto clasificado, que ten moitas opcións de playoff, auténtico temporadón, e o partido que fai Diego Gómez, coas dúas asistencias, a primeira Miguel Cuesta, despois dun xogadón pola dereita, e a segunda a Yelko, para un gol coa cabeza de Yelko, que hai que pedir un desexo, máis o gol que marca Expósito, que é un auténtico chicharro por toda a escadra, bueno, un recital ante o Bilbao Athletic, 4-0 en Pasarón. Ademais, nunha das mellores entradas da tempada tamén, se non me trabuco, así que, bueno, recital de Diego Gómez, e hai que quitar ese San Benito, Antón. Sí, porque sobre todo non é a primeira vitoria holgada que ten o Pontevedra este ano. Que venceu un Talavera, por exemplo, non sei se 0-4 ou 0-5 tamén. Hai que quitarlo de enriba e hai que dar todo o mérito do mundo para un Pontevedra que le vamos dicindo que podía caer. Di Schulz que o de Expósito tamén é asistencia, o sea que 3 asistencias, hat-trick de asistencia. É que eu creo que a primeira non é de Rubén ou é de Diego. Pode ser de Rubén a primeira, correcto. A de Cuesta eu creo que é de Rubén. Sí, pode ser que o xogadón que dixen do primeiro de Cuesta sexa de Rubén López e non de Diego Gómez. Tes toda a razón do mundo. Oi, o único gol que vin de todo o partido. Ou sexa, que as asistencias son a Yelko e a Expósito. Vale. Correcto, Xul. Perdón, grazas. Sempre aí pendentes, claro que sí, como debe ser. Eso, ten un mérito espectacular. Acabar a tempada como están rematando. 13 dos últimos 15. Cun roubo a semana pasada en Ferrol. Espectacular. Creo que van a ser un equipo moi difícil no playoff se se meten. Que se van a meter, que confío en que se metan. Polo que le vamos falando toda a tempada, de que son moi competitivos, de que custa moito vencer a este Pontevedra, e o mérito espectacular que teñen Rubén Domínguez, Adrià Valo, todo o corpo técnico do Pontevedra, e tamén a aposta que se fixo no mercado de inverno coas incorporacións que houbo. A ver, Adri Barraca dixo roubo como Atios. Hai que contar aquí, porque xa hai varias veces que o mencionan no chat. Temos unha comunidade ficabolera en WhatsApp
E últimamente é verdad que parece que só aparecen máis negras en contra do Atios e as súas arbitraxes. Entón, Que bueno, tal os meus primeiros partidos como árbitro? hai un pouco de brincadeira no grupo porque parece que sempre lle subían malo o Atios e parece que é aposta. Dani Ramilo, Pontevedra e Celta Fortuna os que mellor fútbol fan da categoría, que follón onte, o do Atios é Jatalim. Non, Jatalim é como esa persoa que ten aínda, sabes cando en Twitter había a foto de perfil dun ovo? Pois Jatalim no grupo é ese ovo. Está metido no grupo, lee todo, de vez en cando comenta con nós no privado algo que pasa no grupo, pero non di nada no grupo nunca. Non di nada no grupo nunca. Jatalim é esa persoa. Por certo, xogadorazo extremo dereito de Pontevedra cedido polo Depor, Diego Gómez. Aí está. Efectivamente, Aí que está. quen entrou, que ademais estaba nominado por certos MVPs da propia Primeira Federación na xornada. Cando destapamos a Jatalim? Cando No el queira. queira, No efectivamente. O Atios gañou 4-5 con 2 de penal. Sí, despois vemos o quinto gol que temos aí que para amenizar a un amigo que marcou o quinto gol, foi unha tolemia. Entraron ele dous máis. Bueno, despois o conto. Mellor me calo, di Dani Ramiro. No, a ver, pero que é unha brincadeira, quero dicir, non temos nada en contra do Atios, pero sí que é verdad que O que dixen esta mañá, é un vale? pouco- O sea, bueno, esta mañá, a mediodía. Sí, que cando é unha xornada unificada que falar da arbitraxe pois tampouco, non? Ademais, dun momento no que se mandades, se hai un clip, podemos tal, pero non estamos nos campos e eu estaba, pois, non sei que momento foi eso, pero estaba nas roldas de prensa. Eu estaba con 5 combinacións da terceira de quen entra en playoff e quen non. E seguindo os resultados do Portonovo de Pontevedra B, así que, Claro. porfa, de cara a este domingo, xornada unificada na preferente, as polémicas os luns. Por certo, preguntouche Adri, Ourense Club de Fútbol que é? Experto en Cerro Vegado Couto, safamos mañá. Como imos a ir a outro carleiro esquerdo, que xa vos anticipo que é Hugo González, pois xa che traslado a pregunta, Antón. É o por 2 de Hugo González no 11 galego. Antón, non era que iba a gravar o ascenso do Atios fai semanas? Que me vou quedar sin gravalo. O no? Mellor en playoff? É que tampouco lle dou favorito. Pero eso é bo pro Atios, que non lle deas favorito. Se bo. Eso é bo para Atios, vamos. Home si é bo, xa che digo eu que é bo. Nunca se sabe. Pode ascender todo o mundo. Dicía que falamos un pouco da vitoria do Celta Fortuna. 2-4 ante o Ourense Club de Fútbol, para que me fales tamén un pouco das opcións que ten o Ourense Club de Fútbol, de como bicho o partido xa que estiveche no Couto, dese golazo de Hugo González da falta directa que parece que se lle dá mellor unha falta directa na frontal que empurralas en porteiro, porque unha animalada as faltas que leva metidas, Un cuidado. escándalo. Cuarto gol de falta. Nada, que me contes aí un pouco como está a cousa. Cuarto gol de falta de Hugo González, que é un escándalo. De feito, minutos despois ten outra para marcar outra que saca Ratón cun paradón espectacular. Foi un partido moi igualado. O certo que foi un partido moi igualado, que co 2-1 eu pensaba que se ia quedar para o Ourense Club de Fútbol, pero se é un equipo do que non te podes fiar, é deste Celta Fortuna de Freddy, que ten un escándalo de volume ofensivo, e aparece Hugo nun momento no que non estaba pasando nada, e fai ese golazo tremendo, e troca o partido, aparece Bernardo Somá para facer o 2-3, fai dela o 2-4, e o Celta Fortuna que está a unha vitoria de facer de acadar matemáticamente o segundo posto este domingo en Baleidos. Xa o dixen, Celta Fortuna Lugo, un Lugo que non se xoga nada, despois de que este dando pois mala imaxe nestas últimas semanas de competición. Entón o gallego equipo de Freddy poida ser segundo, e noutro banco da moneda, no outro lado, está o Ourense Club de Fútbol, que queda moi tocado a 2 puntos da permanencia, co Golaveras perdido co Cacereño. 40 ten o Guadalajara, 39 ten o Talavera, 39 ten o Osasuna Promesas, que está chegando. Esta semana hai un Talavera Ourense Club de Fútbol que é unha final, e o Ourense Club de Fútbol termina co Tenerife. Hai semanas dicíamos que era o calendario máis difícil, porque tiña o Racing, porque tiña o Celta Fortuna, porque tiña o Tenerife, porque fora tiña partidos complexos, Bilbao Atlético, etc. E o certo é que non está ter fortuna, porque ten onte con 2-1 dúas oportunidades clarísimas de gol para pesar o partido, non o fixo, remontou o Celta Fortuna, e eu creo que pinta moi mal o futuro do equipo do Ourense Club de Fútbol, porque non creo que sea quen de sumar os 6 de 6. E se non suma os 6 de 6, baixa. Eu creo que con 4 non lle dá, porque o Cacereño un de 2 vai a gañar. E como digo, ten o Golaveras a favor. Entón, creo que ten que facer os 6 e esperar. E sobre o partido, Hugo González rescatou Antón unhas palabras de Dani Yacer falando do diferencial que é o extremo valenciano. Valenciano, non? Do Valencia B. Sí. Valenciano. Sí, Mestalla. Escoitamos a Dani Yacer.
Luego ellos en un par de transiciones, sobre todo con Hugo González, que creo que bueno, es un chico diferencial, como así lo ha demostrado. La diferencia puede decir que ha sido Hugo González el partido. Un factor diferencial, algo pues, que no es normal en la categoría. Tenemos el 3-1 dos veces, Aitor Aranzabe para empujar, tiene la de Gerín también, y luego pues el factor Hugo González. Te mete un golazo por la escuadra, una falta frontal que bueno, que es una falta evitable, yo creo. Pero bueno, te hacen el 2-2, luego si simplista yo diría que es Hugo González. Porque es una situación de que no existe, que ya te digo, podríamos analizar si meternos antes con 5, si meterte en un bloque más bajo, si no ser tan agresivos en las presiones con Coque Carrillo, con el portero en los reinicios, una vez que nos habíamos metido 2-1, o sea, podemos dar 1000 vueltas en vez de quitar a uno, quitar a otro. Bueno, ya te digo, yo creo que el equipo estaba bien, repito, hemos tenido el 3-1 un par de veces, y se inventa pues ese golazo que no existe y te la tienes que tragar. Ahora, pois aí está, tela que tragar. Varias cousas que dixeron por aí polo chat. Schulz dixoche que matemáticamente non está empatado o Graverax co Zamora, a parte Ourense perdeu co Talavera na ida 1-2. Copy, perfecto. Despois, Jatalín pedíanos que sacáramos a relucir isto, que non sei se biche, pero que é maravilloso, a mí polo menos pareceumo. A ver se podo poñelo... Non podo poñelo, pois nada, quedades en velo. A non ser que faga un momentiño así, dademe un segundiño, por favor. Antón, contanos algo mentes, así en Pero, perdón, sí, porque máis a Celta Fortuna ten máis 14 e o Zamora máis 13, vai estar na pugna. Acaba de chegar unha captura de miña nai, de WhatsApp, que buscou en Google na IA, basados nos resultados da búsqueda, Jatalín aparece principalmente no contexto da comunidade galega de fútbol en redes sociais. Participante no 11 galego. Participante no 11 galego, así. Está na IA, Na IA está Jatalín, xa o coñecen. Cuidado, Jatalín, que estás controlado. Está na IA, tengo os datos, Calquer día aparecemos na túa casa, Jatalín. Calquer día aparecemos na túa casa. Do que quería falar, que agora sí que o teño, é desto. Ahora sí, ¿no? Aí está. Iago Iglesias. 1 hora a 480 graus e o polo queimado. 3 horas a 150 graus e o polo perfecto. As presas se arruinan as cousas. A paciencia crea grandeza. Confía no proceso. Bueno, outra factura, ¿no? 11 galego 149 vai de facturas. Pois sacou unha... Palabra no chat de YouTube, factura. Home, claro, facturiñas. Unha birra tedes, di Jatalín. Pois a ver se a cobras. Oh, mira, tamén. Facturiñas, cobrando birras. Coa vitoria do Zamora en Lugo, o Celta iniciaba terceiro. Dixéchelo na radio, Antón. Non sei quen puxo antes, hai tempo, con Gonza, o das facturas, María Lego creo que foi, as facturas sempre mellor con IVA, espectacular, rime moito. Adri Barraca. Coitero Zamora Lugo, sí. Dixo na radio, sí. Correcto, por certo, por pechar, o terceiro tema... Perdiu tantas tonterías que como para acordarme todas. O terceiro tema do chat que quería pechar é o de Dani Ramilo, que dixo: eu volvo e repito, ciñome os vídeos que teño. Simplemente que cando protestas arbitralmente por varias cousas nun grupo de 110 persoas, pois tes que habituarte a que van responder e van... Vamos... O sea, van tirar de humor, van vacilar, porque é iso, parece que buscamos máis negras todo o tempo, e creo que non é necesario. Do Iago Iglesias, algo de comentar? Os polos, sacou os polos. Toda a razón do mundo. Sacou os polos. Toda a razón do mundo. Sacou os polos. Non, vale. Obviamente non sabemos. E o que dixo Óscar Cano na rolda de prensa en Lugo. Non me deixaron xogar o playoff co Depor, pois. Cuidado, outro que sacou factura, miña nai. O poeta, en fin. Imos ao centro do campo, lemos a terceira para falar da clasificación do Estradense. Dicían por aí antes que quen dixeron que fóramos MVPs, Padín e Pedrosa, correcto. Pois nós temos como MVP do partido a Brais Vidal, que tamén o pongo por 2 neste 11 galego 149. E o Estradense a playoff. Saquei este chío tamén que puxo Estradense antes. 3 playoffs levan xa estas lendas do club. Un grupo que segue facendo historia. Orgullo Estradense sempre. Ángel Muñiz, Brais Vidal. Non, Brais Vidal non. Gol do Rayo 1, Girona 0. Ollo, Pablo Porrúa, Óscar López, Bellido, Caraván. Bueno, non me sabe o nome agora de... Que pasa? Antón. Os 6 homes de playoff.
Sí, que casi non os vexo, pero Caraván. Caraván, Bellido, Óscar López, Pablo Porrúa, Ángel Muñiz e... Brais Vidal? Non me parecía él na foto, tío. Que ridículo acabo de facer, non me parecía él. Ademais, Brais Vidal, que o ano pasado saía do partido contra Sarriana despois de quedar eliminado dicindo outra vez, outro playoff, que non é quen de avanzar, porque Coarousa tampouco foi quen, e outra vez o playoff. Eu creo que é o favorito o Estradense contra o Atlético Ordeixo. Este é o gol que acaba de chegar de Brais Vidal. Grazas a Manuti por mandalo, que o pedí moi tarde, ás 8 da tarde, e chegou a tempo para que o vexamos neste 11 galego 149, córner parte dereita e o tipo de volea para dentro. Aí está. Ese era o 1-0. Sí, no minuto 5 de partido. Despois empataría o Barco e acabaría gañando o Estradense co gol de Ian, que por certo, preguntámoslle a Toño Camba na previa o sábado. Unha factura firmada por Agulló. Non a pillei. Porque dixen que o Estradense era favorito. Ah, vale. Iso, o sábado, Galicia en goles. Toño Camba, presidente do Estradense, preguntelle por se a clave, non, de que o Estradense tivese moitas opcións na última xornada do equipo que máis opcións tiña de meterse en playoff, dependía de si mesmo contra un equipo que non xogaba nada, era a remonta contra os Somozas no novo municipal, cun gol de Ian coa cabeza, que tamén marcou esta fin de semana. Escoitache a resposta de Toño Camba, non? No. Que era minuto 90, ian parando 0-1 contra os Somozas, e el dixo: a mí sempre me gusta pensar no positivo, e estaba pensando, bueno, polo menos non pago primas no mes de maio, non pago soldos, non pago salarios, a miña moza gustalle moito, a miña parella gustalle moito ir ao mar, podemos ir a Sanxenxo as fins de semana, non sei que. E xusto ese partido, pois penalti, despois marca Ian o gol da remonta ante os Somozas, que sumado tamén a esta vitoria pois lle permite ao Estradense disputar ese segundo playoff consecutivo. Outro moi bo gol de Ian tamén coa testa, que vai ser un dos nomes importantes dos de Manuti nesta loita polo playoff, Brais Vidal, que pon o por 2 neste 11 galego. Algo máis de Estradense terceira? Nada máis? Seguimos, Nada máis. avanzamos. Extremo esquerdo, o Messi da Costa, Diego Estevez. Que partido. Nun partido fundamental no descenso, porque o Cidade de Rivera xogaba esa vida e acabou descendendo, e o Dumbría, o que acabamos de ver, ten 40 puntos en unha vitoria que lle permite seguir fora dos postos de descenso, 1-3, e o Messi da Costa marcou os 3, un de penalti, vale? Pero o de penalti é unha calidad espectacular porque deixa o porteiro sentado. Pero os outros dous son dous golazos increíbles. O primeiro tá por arriba. Buah, é un golazo este, Minuto 20, ten repe. Agarda que ten repe. Agarda que ten repe. É escandaloso. Macho, va, é un golazo. Vai empatar o partido Felipe Blanco antes do descanso, facendo tamén un golazo. No, espérate que isto é penalti. Este é penalti, para poñer o 0-2. Gol de Stuani. Rayo 1, Girona 1. Boa Esto noticia. que? Esto que? Chat, polémica. Ten repe. É penalti ou non é penalti? De Moja en Dong, Bueno, hai un cóbado arriba, parece penalti, Mira como deixa o portero clavado. É penalti, Para mí non. Ti crees que non é penalti? Mira, hai un... Fuá. Piscinazo. Para mí non. Mira o brazo arriba, Bueno, non, pode que non. Non hai tal cóbado como pensaba. Non é penalti. Non é penalti. Penalti como unha casa. 0-2. Hai opinións para todos os gustos, como sempre. E agora sí vai a poñer Felipe Blanco o 1-2 cun grazo tremendo de Calcaño. Mira, primeiro pau. Que golazo, sí señor. Sí. A verdade que foi un partido de moi bons goles, pero sen dúbida, o meu favorito, viva o fútbol directo, falta centro do campo para dentro. Control con chicle, O Messi da Costa. Control co peito. No, co peito no, co interior da boca, pero como deixa morto ese balón para pegarlle, Xa falastes das festas. Sí, algo sí falamos, algo falamos. Defendo eu, tamén é verdad, que a defensa do Ribeira nesa acción dimitiu un pouco. O central desenténdese do balón. Mojandón, do central do... Va partido, Diego Estevez. Foi hai 2 semanas, non? Que falamos do Messi da Costa, Diego Estevez, e Jatalín riuse aí como... Defenden en zona, dimo a Dialeo, sí. En zona lonxada. Pero a semana pasada entrou o dianteiro Javier Souto. Correcto. Esta semana Diego Estevez.
E 40 puntos para estar aí loitando na permanencia. Son 2 vitorias consecutivas, 3 vitorias consecutivas leva o Burela, o Sigüeiro leva 13 de 15, o Victoria leva 8 de 10. Vale, espectacular a xeira dos de abaixo para pelexar ata o final pola permanencia nese último posto de descenso que vai a restar e que, bueno, aquí simos aos méritos que un equipo vai a baixar con 38 puntos e haxa un con 33 no grupo sur que este pende de arrastres, pois tampouco é tan, ¿no? No, o Pero sea, así son as ligas. Pero é xusto, non? Sí. Eu teño claro quen quero que baixe, non o vou decir. Como? Quen quero que baixe, non quen crees. O sea, xa pasamos de castaño a escuro. O sea, unha cousa é dar prognósticos e outra é dicir teño claro quen quero que baixe. Bueno, Sí, pero como non son árbitro non influe. é verdad que non tomas parte, pero tomas parte non é boa persoa, por exemplo. Non é boa persoa, non. Dictador dixo Skulmart, cuidado, móllate. Non. Lipe Muxía di móllate. Máis que factoritas son multas. Non quero que baixe o Dumbría, nin tampouco quero que baixe o Burela. Va, sí. No, ti tacha candidatos que xa nos enteramos todos ao final, macho. No, sí, ti eres un lambón. Tira pedra, esconde a man, día de Barraca. Toda razón. E quen pecha este 11? O seu partido non tiña nada en xogo. Pero creo que tamén é unha bonita forma de pechar un pouco todo. Porque pecha un ciclo, Pecha todo un pouco, ¿no? Pecha un pouco todo, ¿no? Porque Marchamos, Nos marchamos. non. Pape Galle do Montañeiros que marcou 4 na remonta do Montañeiros para pechar un temporadón tremendo. Como equipo, un dos equipos revelación sen dúbida que durante moitos treitos da tempada acariñou, tivo playoff, bueno, un bache aí no treito final pois impediulle ter opción nesta última xornada de disputar o equipo de Jairo Arias, pero Pape marcou os 4, tiña que estar neste 11 galego. Lembramos, o protagonista do primeiro bazo da xornada da historia de Fica coa bola foi Pape Masogna Galle, dende o Laracha cubrindo os seus goles, rematador total. E os seus goles pois son os 4 de rematador total. O primeiro onde se quede curruncho, saltando máis que ninguén, para dentro. Aí está, bo gol. Mira como lle limpa as botas o asistente. Non vai a ser, claro que sí. Dame pena que baixo Cambados. Marcha do Monta, pois influe no arrastre, cargando cos 38 de norte a sur. Outro metendo de testa, para dentro. Rematador total, van 2. Este é o terceiro. Boa acción aí, o recurte na área. Rexeite mal defendido para dentro tamén. Terceiro. E o derradeiro, saída de balón nefasta do Cambados, xa co partido perdido, e define pau dereito e para dentro os 4 goles de Pape Masogna Galle. Pouco máis. E os pichichis na terceira que quedaron como a pichichi Adri Rodríguez, 18 goles, 16 Fran López, 14 Dani Pedrosa, 14 Pablo Trigo, 14 Maceira, 13 Adri Otero, 13 Adai Alcalde, 13 Pape Galle e 13 Gabri Palmás. Sí, señor. Pouco resumo da tempada. É verdad que Adri sobregoleou, se pode dicir así, en canto ao rendemento, sobre todo final do seu equipo. Sí. Pero máis ou menos, non? Os nomes que citas pois son os grandes axitadores e protagonistas da liga. Así que, pois moi ben. Sí, señor. Montañeiros temporadón. Veremos que acontece aí. Pregunteille no Galicia Goles, non quiso desvelar nada sobre o seu futuro do Jairo Arias. Sí. Non quiso desvelar nada. Non quiso desvelar nada, pero a min gustaríame creer que un equipo con maiores aspiracións que o Monta, isto non é ninguna faltada para Monta, é simplemente a realidade. Un equipo que queira ou ben subir de categoría ou ben de categoría superior, non aposte por Jairo Arias. Gustaríame de creer. De feito, eu podo dicir públicamente que se fora a Compostela apostaría por Jairo Arias. Eu podo dicir... No caso de non subir. No caso de non subir. E preguntaron por aquí idade de Pape Galle do 97, o senegalés, 28 anos, así que un fura-redes de manual. Veremos tamén se continúa a tempada que ven no Montañeiros. Non se vai falar da caída do Marín, co equipo que teñen, ollo, vitoria do Ribadumia na Senra 2-1. E no caso de subir, di Skulmart, o sea, se sobe non queres a Jairo Arias no Compos. É que se sobe, creo que Compos ten opcións de ir a por un adestrador espectacular, que me vou agardar para dicir, no caso de sobe, porque sí. Prefiro... O do Polo de antes. No. Ese nunca che gustou, nunca che gustou moito, non? Non é verdade que nunca me gustara, pero simplemente outro. Non é Pollado Iglesias, Non é Luisito. Tampouco é Luisito.
Non me Que percebes. vai ter infome? Pregunta Jatarín. Bueno. Ah, bueno, oye. Bueno. Algo hai aí, ¿no? Algo hai. Sempre hai algo. Pois así quedou, non? E así quedou. E que tienes que fiar, Estaba ya agobiando, tens que fiar, efectivamente. Juan Amor na portería deste 11 galego 149, Martín Lago, Joel Lago e Diego López na liña de tres centrais, Brais Vidal un pouco de brúxula por 2 no 11 galego, Diego Gómez unha banda, Hugo González na outra por 2 tamén. Engancha o bazo da xornada Gabri Palmás do Arousa, Manu Galego xogador exalta por 2 tamén na banda dereita, Diego Estevez o Messi da Costa, banda esquerda, arriba Pape, Masogna, Galle. Xa está ben, di por aí un taranxo. Sí, outro dixo que os estáis largando ya, Cuidado co aquetivo, Que antivo retivo, Poh, hai que poñerlo a destrar tiros a porta todo o día, miña nai querida. Rayo 1, Girona 1, final, así quedou 11 galego, temos máis cosas que ver, por exemplo, do que falábamos antes, desa vitoria do Atios, temos o resumo completo, gracias a TV.gal, dese derbi do Porriño, minuto... E a min que saquei. Efectivamente, no minuto co 41 foi, creo. O 14, xa non me acordo. Non sei. Fai 3 cambios o Atios, un deles é Marcos Zidane Caniche. Esto, de momento, vai o empate a Rubén Domínguez. Non está 2-1 no resumo de TV. E, obviamente, non me metín a buscalo. Así que este é o 3-1. Do 4-1 o 4-5. Continúa. Este vai a ser o cuarto. Este é un golazo, Non se ve moi ben na cámara de TV, pero este é un golazo. Este é un auténtico golazo, o máis bonito, creo, dos 9. Sí, señor, Juan Fernández, fixéchela ben. Avisa antes de iso. Moi ben. Despois vai a remontar o Atios. Primeiro no punto de penalti, con 2 goles de Cristian López de penalti. Mira, foi no 60, o sea que debeu ser no 14 cando entran. De que a segunda? Sí, efectivamente. No, O sea, 14 a segunda, que de feito dixéronme que o triple troco que fai o Atios están para sair e ven o cuarto gol do Porriño. Este é o 4-4, despois de cada 40 rebotes no interior da área pequena. E no 90 e largos, noutra xogada, non é balón parado, pero é de balón colgado. Aí está. Aparece O martelo de Caniche, sí señor. Que en repe do noso fútbol, Marco Rodríguez, sí señor, que fenómeno. ten dobre repe, de feito. Sí, porque metinlle outro plano. Ten dobre repe e celebración, aínda por riba. O Oviedo descenso matemáticamente xa. Aí está, bancando. Mira, hai poucos xogadores que le venden de o principio de fica coa bola, e Caniche un deles. Así que, dende aquí, moi ledos de que lle vayan ben as cousas deste gol, que é un golazo coa cabeza, co martelo. Aí está a celebración tamén, vamos, más 3, claro que sí. E ben que o merece. Acariñou entrar no 11 galego, e isto é completamente en serio. Levase a entrar nun 11 galego dende que xogaba no Xuvenil de Ponteareas. Vai a tocar nalgún momento, sexa no playoff, ou sexa cando sexa. É un tipazo, así que dende aquí queda un moi 11, ledos así que... polo seu, bueno, pues o ano que ven. Non creo que colgue as botas, non? A mí non. Mal será. Hai que falar de xente que colgue as botas, por certo. Por exemplo, Arán Pazos, por exemplo, Josh Gallagher, por exemplo, Oscarillo, no Eume, ambos. Por exemplo, Roberto Pazos. Correcto. Que temos que... Hai que convencelo para que dure un ano máis, Foi boísimo porque soube a historia Fran Matos de que despois, con todo xa sen xogar nada, non sei que se ponga a quecer, o sea, un emblema do noso fútbol. Estando sancionado. É unha pasada, o sea, é unha tolemia, o sea, un exemplo de profesional de cabo a rabo. Sí, retírase. Eu non sei se retira ou marcha Boiro, Eu entendín que se retiraba, o sea, pola reportaxe que lle fixo a Voz, que o corpo lle pedía parar, creo, non o sei. Entón sí. O gran gullón despois dos resultados das probas, veremos, por exemplo, tamén. Pero foi gracioso porque quen pendura esa historia en Instagram foi Fran Matos. E pon, claro, fai como a descripción dos feitos, non? O que estábamos contando nós. Está sancionado, non sei que, acaba o partido no que xa estás descendido, 43 anos, ponse a quecer como un máis, tal e cual, non sei cuánto. Resubimos a historia e contesta Roberto Pazos e di: marcho contento do fútbol porque Fran Matos quitoume un ano. O sea, ten 44, non 43. E contestei, joder, pois se che quitou un ano queda un máis no fútbol, que non pasa nada. Por un máis, non? Eso tal, xa estirou 4 ou 5. Se o ano pasado a muller se quería que parara, tal, un ano máis, un ano menos, que merda. Rotura de ligamento cruzado de menisco, pois moito ánimo dende aquí a Gullón. Deixar o Cambados na terceira outra vez, estas cousas. Xa está pensando, maquinando non. Chegou unha mensaxe no privado que dixo Secho tamén se retira. Bueno. Chegou esa mensaxe no privado. Vale. Seguido dun non se retira, retírano.
Bueno, Ben, a xente vai facer dano. perfecto. Máis cousas que hai que comentar, por exemplo, temos unha morea de ascensos que parabenizar, si é que existe ese verbo en galego. Está bendito. Bendito. Felicitar. Antón de Vicente, non sei se retira ou non. Sí que vin varias historias que subiron agradecéndolle non sei se a tempada ou tal, pero bueno, veremos. Outro que podes tirar un anillo máis, sen problema. Home. Sen problema. E nos encantados. Xa comentamos o do Vitoria femenino que ascende a segunda federación, así que pro ano as súas futbolistas son elixibles para este 11 galego que cubre dende a segunda federación ata a Liga F. Iago Aspas Non imos a cubrir todo, non me digo ano que ven. Tamén o Luaña, parroquia de 400 habitantes que ascende a primeira futgal, un festón ali que se montaron tremendo, tedes aí algunha historia resubida nas nosas redes sociais que é espectacular, o Luaña, parabéns. Tamén o Carral que ascendeu a preferente, o equipo de Jairo Bello que ascende a preferente no grupo primeiro da primeira futgal, así que moitos parabéns tamén. O Atlético Conbarro, os Piratas que volven a primeira futgal tamén, moitos parabéns. Moitos piratas. Moitos piratas, efectivamente, a festa pirata en Pontevedra histórica no Entroido. Temos que felicitar o Campañó do noso amigo preparador físico Dani Zarazo, que ademais estamos grabando unha cousa con el que pode que vexa a luz nos vindeiros días. Ata aí podemos ler. A mí que fale en plural, para mí espectacular. Sí, porque vas vir a gravar conmigo. E o de noso amigo. Coincidiche con el no meu aniversario, o sea que debería ser o teu colega, pasa que eres pouco sociable. Aí está, o ascenso do Campañón, parabéns, de terceira a segunda futgal, parabéns ao Campañón, moitos parabéns, en especial, como digo, Dani Zarazo, que é un tipazo, e ademais currou no Exalta tamén, así que curtido en 1000 batallas o bo de Dani Zarazo. E tamén, por certo, moita honra para o Clube Deportivo Grove, que ascendeu a segunda tamén, igual que o Campañón. Bravo. Bancamos. Campañón fixo un campañón, sen dúbida, sen dúbida. E atentos ao cántico que iniciou Aarón Portela, histórico. Honor dende aquí a Aarón Portela. Pois aí está, fica coa bola, fica coa bola. Aarón Portela do Clube Deportivo Boiro, parabéns e ánimo coa resaca, que seguro que todos estes equipos que fixeron o ascenso pois teñen bastante. Creo que non queda nada máis. Sí. O sea que falamos do Carral antes dos pronósticos, o que queda en xogo na última xornada da primeira futgal, que non é pouco. Dito de outro modo, é moito. Grupo 6. Grupo de Vigo. Primeiro clasificado, Xuvenil de Pontearea, 79 puntos. Segundo clasificado, Dante da Matamá, 78 puntos. Terceiro clasificado, Gondomar, 77 puntos. Que partido hai esta fin de semana? Domingo, 6 da tarde, Gondomar Xuvenil de Pontareas. A mesma hora, o Dante da Matamá que visita a Unión Deportiva Ribeira. Así que pode pasar absolutamente de todo. Vale. Máis ou non máis? Mais, grupo 5, porque o Ribadumia venceu ao Marín e o Ribadumia ten 84 puntos, o Marín ten 83. Esta fin de semana Marín Campolameiro e o Ribadumia que xoga diante a domicilio da Sociedade Deportiva Agolada. E creo que me queda tamén o grupo de Santiago, onde tampouco temos ascenso, porque está o Arzúa con 66 empatado a puntos, co Club do Mar que tamén ten 66, e temos esta fin de semana Praíña Sporting Club, onde xogo eu, a baloncesto, Casino Sociedade Deportiva Arzúa e Club do Mar que xoga ante o Tordoia a domicilio. Quedan 3 ascensos que se van a decidir na última xornada da primeira futgal, todos o domingo pola tarde. Só podía ser algún domingo pola mañá, que non temos plan, pero bueno, ok. Digo eu que levando 2 horas e 2 minutos en directo, os prognósticos podemos deixalo para o último 11. No, porque así xa subimos o reel. Porque é feito, joder. No, porque o lóxico é facelo cando saibas a orde de quen xoga primeiro e quen tal. Eu polo menos prefiro facelo o 11 que ven. Joder. Podemos facelo de terceira, polo menos, non?
Ti non queres traballar. No, bueno, a ver, que É dicir, levamos moito, pero bueno, vale. Primeiro, adestradores da xornada, Sergio Moreira, agora sí, oficialmente, Gonza por 3. Veña, se queres, metémoslle pronósticos de terceira e marchamos. É dicir, o sea, Quedan destacados con vídeo tamén. O sea, destacados... váleme o de preferente porque non hai, o sea, non hai posicións aínda claras. Vale, preferente a vindeira semana, esta semana imos con... Cos de terceira, veña. Dispara. Racing Milalés, Sociedade Deportiva Compostela. Ou mellor dito, Sociedade Deportiva Compostela, Racing Pero Milalés. que queres que queres facer? O sea, quen pasa Eu ou... vou dicir porcentaxe. Quen pasa? Vale. Eu doulle un 35-65 a prol do Compos. Eu 90% a prol do Compos, 10% a prol do Racing Milalés. Moi ben. Atlético Arteixo Estradense. Aquí vou dicir que foi moi bonito, foi precioso. Cada día se parece máis a ti, pero vou dicir Estradense 65%, Hola. Arteixo o resto. Eu digo Arteixo 45, Estradense 55. O sea que tamén vas Hai que favorito lembrar que Estradense. tanto a Compos como a Atlético Arteixo valelle o empate en 210 minutos. E que xogan a volta na casa. O sea que Correcto. os dous demos favoritos o Estradense, xa sabedes o que vai pasar. Que o equipo de Posi, a Posineta, vai gañar 8-0 nos dous partidos. 80-20 pro Compos, di Dani Ramilo. Vale. Pouco máis, No, pouco máis xa a facemos. ver, agora xa remata a faena. Ah, Por no, porcentaxe, dixeche por porcentaxe que a final vai ser un Estradense Compostela. Porcentaxe desa final. No, queres traballar? Pois veña, dalle. Agora mesmo 49% Estradense, 51 ¡Qué cagón! 51 Compostela. ¡Qué cagón! No. Pois eu vou dicir 40-60 pro Compos. 40-60 pro Compos. E despois voulle dar a sexa quen sexa o que pase no playoff galego un 25% para ascender de categoría contra o Outros grupo rivais son Badalona, Cornellá, Le Hospitalet de Llobregat e o Vilanova e la Geltrú. Catro O Cornellá de Mesa. moi bons equipos. Polo que me estiveron dicindo hoxe, teño un xestor catalán que xoga en segunda Eslovenia e díxome que eran catro moi bons equipos. E coa volta alá, lembremos. Habrá que ir a volta, non? Eu traballo, pero se non traballase iría, aseguro-cho. Eu traballo, pero vamos que... nada, pois o da preferente que queda para a semana que ven. Home, mellor, non? Sí, porque non hai aínda postos definidos. Como lle mola os intríngulis da vida persoal a Jatalim, xa falei Pero isto non vai ser, isto non vai dar parril, simplemente queda aquí, neste espazo. Comeza o mercato. Como que non vai dar parril? Ti crees que non dá parril? No. Comeza o mercato. Comeza o mercato, Estamos aquí a golpe de... Por certo, 11 de maio, contestou Juan Amor, portero deste 11 galego, dixo: tremenda, de que eu xa sabía eu antes que a vos o de que ia entrar no 11 galego. Chámase confianza, nunca soberbia. Unha aperta enorme, cracks. Que grande, Juan. Eu non dixe nada de soberbia, pero sí, hombre, Que grande. É o que pasa que cando nos repasamos os partidos o domingo noite el luns pola mañá moitas veces, que aínda non tal, pero sen dúbida. Sen dúbida, bueno, agradecido porque fomos moitos hoxe, así que agradecido a todos. Con Gonza máis de 70 persoas, moi ben. Sí, eu vi máis de 80 tamén. Agradecido a todos, agradecido tamén do cariño que nos dades en redes sociais. Mercato Seguimos de subindo que contido. sabes, Díaz Kulmar, que sabes? Seguiremos subindo contido, estamos no treito final da tempada. Eu estou moi ilusionado, quero ir de festa en festa, de partido en partido. A 10.000 seguidores en Instagram, así que compartídenos, porfi. E seguídenos aí en Instagram, que seguro que hai moita xente que ve os vídeos e que chega ata aquí e que pon a palabra facturiña como palabra clave en YouTube e non nos siguen no Instagram, así que por favor. E queda, Antón, os destacados que deixaron en Instagram, que non os apuntamos un día máis no guión porque somos así que bonos ler.
Gonzalo Fernández, Gonza, Rubén Domínguez, Cristian López, Santi Mariño do Grove, Jaime Sánchez do Emo Deportivo, Jaime Sánchez, Anthony Gardet do Racing Villalbés, Marcos Cani do Atios, Juan García, Michael Barbosa, Sergio Morera, Cuchi, Gonza, Michael Barbosa, Javi Nogueira, Manu Galego, Gonza, Rubén Domínguez, Fran López, Juan Rodríguez, Don Pablo Barranco, Sergio do Luaña, Cristian López, doblete, Ucani, gol partita no derbi, Cristian do Atios, Ecaniche, golazo de cabeza, Bruno Gómez, 2 anos invictos na casa o Antela, cuidado con Bruno Gómez, que grande, Manuti do Estradense, Gonza, Javi Nogueira, sen perdendo o 25 de xaneiro, 11 vitorias e 2 empates para levarnos a primeira, dixo Atlético con Barro. Gonza, Gabri Palmás, Michael Barbosa, Cris López, Lucas Gallego, Agustín Ruiz, Adrés Muiño, Michael Barbosa, eu, dixo Rouco 7, dixo eu, Don Juan Rodríguez Cecho, dixeron os amigos de Fútbol en Lugo, que fenómenos, Hidalgo, Juan Rodríguez, espero que non faga falta dicilo, dixo Manu Galego, Juan Pérez, que tamén puxo un emoticono de así, eu, Alberto Fraga, Sergio Moreira ou Rubén, Michael Barbosa, Timo Batkov, Gonza, Manu Gué, Arón Portela do Grove, Gabri Palmás, Gonza, Martín Lago, José Tizón, Bruno Rielo, Cecho, Juan de Chantada e Gerard. Tamén moitísimas achegas tamén, así que moitísimas grazas. Odito, moitas grazas. Seguimos gozando, vémonos nos campos, sábado no en Deportivo Orense, domingo ou en Baleidos, ou xa veremos. Pouco máis, que queremos que seguires mandando vídeos, fotos, de todo, mencionándonos en cousas, máis ascensos. Bueno, xa sabemos quen pode ascender esta semana, os ollos postos en Arzúa, el Club do Mar, en Gondomar, Atlántida Matamai, Xunil de Pontareas e Ribadomio Marín. E así. Di Schultz, non sei se hubo vídeo, pero hai un TikTok do resumo do Ribadomia Marín. Pasa que metelo ahora é imposible. Sí, hai que ir marchando. Confiamos en que o antivirus non vaya máis. E nada, vémonos o sábado nas festas do Couto tamén. Todos lados. Vémonos. Son as festas de Santiago esta semana, así que o mércoles iremos de troula. Cando dixera vémonos, el non ia decir no seguinte vídeo, o sea, ainda ia seguir un pouco máis porque lle encanta. E da guerra, e que o precio do gasoil siga baixando, efectivamente. Toda razón, Squelmar, toda razón. Oxe tiene que pasar a revisión ao coche, tío. 30.000 kilómetros. Que despois Catalina vai preguntar onde vou, pero mañá teño un tren cediño, cun día me ir para cá, se pode ser. Agora marcha. Pero sí. A que hora? Cediño, eu traballo mañá ás 6 da mañá, Bueno, pois eres, tío, que non quere marchar, estamos aquí a lanjar. Porque eu estou aquí encantado neste espacio que me dedicades aquí con Bosco falando de temas que nada ten que ver co fútbol, onde mellor mo paso. Neste espazo que me dedicades, Non lle dedicas ti o resto, dedicacho o resto a ti, Como eres, Antonio Ites. E te tienes que fiar, macho. Estepona, porcentaxe de salvarse. Fracaso que lle van a meter ali. Goles de... Ali de que? Se xogaron ali xa, 2-2 na ida. En Estepona, digo. Buenísimo resultado. No Muñoz Pérez, sábado ás 9, 2 goles de 2 ex-racinguistas, Everpena Galego e Candelitas, los 2 goles. Así que 2-2 contra o Madrid no playout da segunda federación Grupo 4. Non se falou do Depor, Non se falou do Depor, pero porque non entrou ningún xogador, porque o partido volve ser moi bons minutos de Noé Carrillo. Gustoume moito. Ten unhas pernas de elite profesional tremendas. E o cambio de Hidalgo saiulle moi ben. Saca a Jeremai por Stoikov e no primeiro balón que toca para adentro. E ten moi boa pinta, porque aparte os resultados favoreceronlle prácticamente todos na xornada. Falando sempre. E cheira a segunda, Cheira a segunda. Primeira. Non hai destacados, di Dani Ramilo, miña nai. A primeira, chega a primeira. Eso, dixen segunda. A segunda xa cheira ahora. Sí. Gañou o Depor femenino tamén cun gol de Daniel Marín, que ten pinta que vai a marchar a Real Sociedade. Vaya penalti fixo Tottenham, que se está xogando a vida. Eso puxo Alfonso Núñez, creo, a información de Daniel Marín. Toda real. Pouco se fala de que Lucas tiña oportunidade de tirar por dentro. Tiña oportunidade de tirar e pon centro. Eu, a verdad, que non vin o Depor porque estaba co Obradoiro. Ti viche algún partido esta fin de semana? Sí, partidos vin moitos, pero sí. Efectivamente. Aquí non vou sacar o tema agora porque daría para moito, pero bueno, pero por favor, aí que vamos 2 horas 11 minutos, en Twitter Compos, tedes na voz, tamén na SER, hoxe unha crítica a unha cousa que pasou con afeccionados do Obradoiro e a policía no partido do Obradoiro do venres pasado, así que quen se quera meter, buscade no Twitter, que está a captura subida na SER de Toño Bermúdez, pouco máis. Ti tes unha ganas de marchar.
Por aí seguro que hai 3 ou 4 bollos para Cristian López por 11 galego. Votos, entendo que quere dicir. Xa os contei, O sea, igual saíche xusto nese momento, pero din todos os votos de destacados agora no Instagram, linos todos. Así que aí está, unha aperta para Lino Estevez, por certo. Aí onde estea. Vémonos. No vindeiro vídeo directo. Te fica coa bola. Grazas, rapaces. Rapazas, un bico, grazas. Moitas Dale, grazas. Pasadeo ben. Pikachu,